Boa tarde. Reanudamos a sesión co punto terceiro da orden do día, proposicións non de lei, debate xa do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de don Roberto Rodríguez sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe dirixir ao Goberno Central e á Mesa do Congreso dos Deputados respecto da autoestrada do Atlántico. Presentáronse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e unha autoemenda do Grupo Parlamentario Popular. Para formular a proposición non de lei ten a palabra o señor Roberto Rodríguez Martínez. Grazas, presidente. Boa tarde. Abro comiñas. La situación actual es de una autopista sujeta a un contrato concesional en vigor con una duración de 75 años y con unas tarifas establecidas que deben cumplirse, no siendo viable proceder al rescate de la concesión por el altísimo volumen de gastos que ello supondría, inasumible por la Administración y con efectos claros lesivos para el Estado. Pecho comiñas. Rocío Baguena Rodríguez, secretaria general de Transporte Terrestre do Goberno de España, o pasado 28 de outubro na Comisión de Transportes do Congreso dos Deputados. Dicía o que foi primer ministro británico Harold Macmillan que deberíamos usar o pasado como trampolín e non como sofá. Pouca reflexión máis a caídas para recomendarlle ao Goberno de Pedro Sánchez e aos seus socios susto cando o que toca é falar non do pasado, senón do presente e do futuro da AP9. Hoxe, unha vez máis, denunciamos dende esta tribuna o boicot do Goberno de Pedro Sánchez e dos seus socios a Galicia. O boicot á tramitación da transferencia da titularidade e as competencias da autoestrada que nos vertebra social e económicamente, a AP9, transferencia acordada por unanimidade neste Parlamento e tomada en consideración hai xa 500 días. Un boicot que ata hai 2 semanas consistía no bloqueo á tramitación desta lei, pese a ser acordada polo procedemento de urxencia, bloqueo que o Goberno exerceu a través do seu control na mesa do Congreso en forma de 45 prórrogas ao trámite de emendas, 45 lavazadas a Galicia, unha detrás da outra. Finalmente, o pasado 22 de outubro, púxose fin a esta fase do boicot para pasar a outra aínda peor. Se ata entón a Galicia se lle estaba a furtar o debate, agora o que se lle pretende furtar é a súa vontade, a vontade lexítima e unánimemente expresada a través da primeira institución que representa ao pobo galego, o seu Parlamento. Señorías, Sánchez non está a castigar ao Parlamento, non está a castigar a Xunta, nen sequera está a castigar ao Partido Popular. Sánchez está a castigar a Galicia. E as emendas presentadas polo Partido Socialista opoñéndose á transferencia da titularidade da AP9 non son só un castigo, son tamén un insulto e unha traizón a Galicia. Dio o Goberno de Sánchez, por boca da secretaria general, a señora Baguenas, que a AP9 forma parte de la red de carreteras del Estado al estar integrada en un itinerario de interés general y servir al tráfico internacional y a puertos y aeropuertos de interés general. E logo, isto non o sabían cando yo prometeron os galegos. Pero que, ademais, isto tamén ocorre coa AP1 ou a AP7, que foron liberadas de pago por Sánchez. Cal é, entón, a diferencia, señorías? Digo xa eu, que a AP1 atravesa o País Vasco, a AP7 atravesa Cataluña e a AP9 atravesa Galicia. Esa é a diferencia, que para Galicia e os galegos non hai nin a vontade política nos recursos económicos que si hai noutros territorios, señorías. De verdade alguén pode creer que isto pasaría coa AP9 se discorrera polo País Vasco ou por Cataluña? Que vergonza e que traición a Galicia o que están a facer vostedes en Madrid coa AP9, señorías. Porque, mentres todo isto ocurre, onde están vostedes?
Onde está esa oposición tan brava coas políticas da Xunta? Señorías do PSDG, vostedes case era mellor non saber onde estaban, porque o que deberían é de estar escondidos. Vostedes hoxe non teñen un papelón, vostedes hoxe teñen unha misión imposible. Quedaron espidos ante os galegos e só lles queda elixir entre quedarse coas mentiras pasadas de Sánchez ou abrazar as mentiras futuras de Sánchez. Pero en calquera caso, Galicia xa ten acreditado que vostedes son uns mentireiros. Mentiron cando prometeron a gratuidade, mentiron cando asinaron a transferencia no pacto co BNG para investir a Sánchez, menten cando falan do camiño a gratuidade e menten cando din que o rescate é imposible. Mentiron sempre e en todo momento, e así o certificou o propio ministro Puente a pasada semana, cando dixo que non vai haber transferencia, que non vai haber rescate, salvo que o diga un xuiz, e que non vai haber gratuidade, haberá peaxes menos gravosos. No resto do Estado, rescate e gratuidade de 8 autoestradas. En Galicia, peaxes menos gravosos. Que insulto, que traizón, en definitiva, que vergonza, señorías. E o BNG? E o BNG onde está? Pois incendiando a rúa, seguindo o pé da letra o catecismo da UPG. Manifestándose absolutamente contra toda política da Xunta. Maniféstanse por todo, menos polos aldraxes de Sánchez a Galicia. Maniféstanse por Altri, pola TVG, pola sanidade, pola educación, pola lingua, pola igualdade. Ese día se confundiron de sede e foron as nosas en vez de ir á sede dos que reciben o seu apoio incondicional en Madrid. Os da lei do solo se é sí, os dos vernis, os ábalos, os coldos ou as pulseiras de AliExpress. Maniféstanse absolutamente por todo menos pola P9. Que foi, señorías? Quedaron sen ideas de tanto eslogan? O das pancartas está de baixa por estrés? Miren, por falla de recursos, señorías, por falla de recursos, non deixen de facelo, porque a tomadura de pelo a Galicia e os galegos, na que teñen convertido coa súa complicidade a AP9, ben merece unha manifestación. E insisto, por nós que non quede, na nosa vocación de servicio público, estamos incluso dispostos a botarlles unha man. Aquí teñen transferencia sí, pero non así, coa señora Pontón e co mesmo señor Besteiro xuntiños detrás da pancarta. Non perdan a ocasión. O que pasa que, bueno, estou pensando que fun demasiado optimista. Me dá que susto a esta manifestación o señor Besteiro mesmo pode que non vaya a posar coas estreladas. Señorías, en resumo, que é o que demandamos? Reclamamos que se transfira a Galicia a titularidade e as competencias sobre o réxime xurídico da concesión, así como as funcións e os servizos a toda hora exercidos pola Administración Xeral do Estado, nos termos acordados unánimemente neste Parlamento. E para iso é imprescindible que o Goberno retire as emendas presentadas á Lei de Transferencia. É imprescindible que vostedes se planten en Madrid e que, ademais de bravos aquí, o sexan tamén alá. Levantar hoxe aquí a man, se é que o volven a facer, non ten xa ningún valor. Os galegos non son parvos, deixen de tomalos por tal. En segundo lugar, instamos ao Goberno a que xustifique por que o rescate non é unha opción. Nós afirmamos, porque así o creemos, que sí é unha opción, e o facemos con base no informe elaborado pola Xunta e remitido xa hai meses ao Goberno, no que se estimaba o custo dese rescate en 2.356 millóns de euros, cantidade equivalente ao gasto destinado ás bonificacións ata a fin de concesión e que se vai incrementando. O Goberno non pode desbotarse máis a oportunidade que, tras o dictame da Unión Europea, se abre para rescatar a AP9, sen sequera avaliar ese rescate, e decidir, polo contrario, prorrogar a situación actual que tan só beneficia a concesionaria, que ano tras ano aumenta os seus ingresos, mentres os galegos pagamos máis ca nunca polas peaxes máis caras de España e de Europa. Niso se traduce a prórroga de Sánchez. Máis cartos no peto da concesionaria e menos no peto dos galegos, señorías. En definitiva, que pedimos? Pedimos que se cumpra coa palabra dada aos galegos. Nin máis, nin menos co que vostedes dous lles prometeron. Unha AP9 100% galega e 100% gratuita. Por agora, máis nada e moitas gracias. Gracias.
Grupo Parlamentario Socialista, señor López Font. Grazas, presidente. Boa tarde a todas e a todos. Sígolle agradecendo, señor Rodríguez, que nos volva a dar a oportunidade de debater sobre a P9, porque permite insistir de onde vimos, onde estamos e tamén que é o que fai o Goberno galego ali onde ten responsabilidades, é dicir, nas autoestradas de titularidade con mayúscula autonómica. Despois do agradecemento, hai que ter valor para presentar sobre un tema tan debatido unha proposta do mes de marzo, de hai 8 meses. Home, con 40 diputados podíanse esmerar vostedes un pouquiño máis e actualizar as propostas. Porque traer un texto que necesariamente debe de ser autoenmendado, señor Rodríguez, por cumplirse xa o segundo punto que pretenden aprobar, resulta bastante ridículo. Claro, tiveron que presentar a autoemenda que en pouco parécese a inicial presentada. Será unha práctica parlamentaria legal, pero parece un juego das bolitas escondidas. Esta autoemenda é un completo circo, cheo de contradicións e imposible de entender o que se propón. Bueno, moi propio de vostedes, campións do enfrentamento. Gustaríame saber que lle parecería ao presidente deste Parlamento se nos chegase do Congreso un acordo para dicirlles aos grupos deste Parlamento o que deben facer e votar. E pregunta, señor Rodríguez, onde estamos? Pois mire, moi sinxelo, os socialistas reafirmámonos no apoio ao texto que este Parlamento votou por unanimidade. Tan sinxelo. E ya le anticipo que non solo non estamos escondidos, no vaya a ser que les demos unha sorpresa. Mira, despois do agradecemento imos a parte que a vostede non lle gusta nada. A historia de onde vemos, sí, señor Rodríguez, vimos dunha infame decisión do presidente do Goberno de España, fala do pasado, claro que sí, polo señor Aznar, que nos castigou cunha prórroga de 25 anos do que só levamos 2 e cunha privatización para favorecer a concesionaria. 23 anos quédannos de condena. Agora parece que non coñecen al señor Aznar e que non son conscientes de la repercusión. Pero, señor Rodríguez, coa cantidade de veces que trae iniciativas sobre a P9, cando pensan vostedes pedir perdón ás galegas e aos galegos polo atraco que supuso a decisión do seu admirado señor Aznar? Para cando? Para cando recoñecer aquí, en sede parlamentaria, que vostedes, o PP de Galicia, non se opuseron a esa prórroga e agora hai que solucionalo de inmediato, sin ter en conta a repercusión económica das decisiones do PP. Cando vai a pedir perdón o PP aos que pagan todos os días na P9? E xa está vendo o argumento de bloqueo, de que o Goberno bloquea a transferencia da P9. É vergoñosa vindo do PP que cun galego na presidencia do Goberno, Rajoy, e unha galega como presidenta do Congreso bloqueaban sistemáticamente a toma en consideración de normas que saían adiante por unanimidade neste Parlamento. Miren, foi un goberno de Pedro Sánchez en 2018 quen desbloqueou a decisión e someteu a debate a toma en consideración do texto remitido polo Parlamento de Galicia. Gustalle moito a vostede falar de mentiras. O único que minte aquí é vostede. O último texto remitido en 2023 polo Parlamento xa foi debatido no Congreso, sendo propio voceiro do noso grupo, señor Besteiro, un dos encargados de defender o texto e contando o mesmo cunha amplísima maioría a favor da súa toma en consideración. Non minta, a tramitación continúa. Foi aprobado que vostede pretendía xa. E a segunda cuestión, que non lle gusta a vostede, é a situación na que estamos.
Os gobernos do PP de Aznar e Rajoy nunca expuseron o camiño á gratuidade e, por suposto, nunca decidiron ninguna bonificación. A gratuidade é o que queren os obrigados a pagar por Aznar. Non se confunda. E ese camiño da gratuidade pola vía das progresivas bonificacións ten nombre e apelido. Presidente do Goberno, Pedro Sánchez. Ese con quen vostedes soñan e do que se acordan sempre. Se as bonificacións foron progresivas, aforrando moito aos galegos e as galegas. Nesa conta debería ser vostede de ter e poñela en valor. Como vostedes non van a facelo, para lembrarlles aos galegos e as galegas a reducción hoxe aplicada, o fago eu. Esforzo económico das arcas do Estado beneficiando a Galicia en máis de 80 millóns ao ano. Iso sí que é preocuparse por Galicia. Por certo, o presidente de Andalucía do PP, señor Bonilla, manifestou públicamente que estaba en contra desas bonificacións. Este é o PP de Feijóo, de Mazón, de Ayuso, en contra de Galicia, e vostedes calados ante as súas declaracións. Miren, con todo, as dúbidas que sempre tuvimos os socialistas galegos sobre a transferencia total da titularidade da P9 a Galicia, sin ser a P9 unha autoestrada que sigue por Portugal, xorden novas dúbidas ocasionadas polo novo escenario nacional e europeo existente. Por unha banda, polo expediente da Comisión respecto desa situación da autoestrada e por outra, coas dúbidas xurídicas existentes sobre se as bonificacións estatais que están vinculadas aos orzamentos poderían manterse se se producese o traspaso da titularidade. Porque se a titularidade fose deste goberno do PP, mantería as bonificacións actuais? O farían o mesmo que coas autonómicas? Esas bonificacións, as que vostedes, as autonómicas que xestionan, sempre votan aquí en contra. Témome que hoxe tamén as rexeitarán. Neste sentido, para os socialistas é moito máis importante avanzar cara á gratuidade e cara á capacidade de toma de decisións que o feito de que no nome da P9 aparezca Galicia e non logremos ningún dos demais obxectivos. Cabe destacar, e quero recordarlle ademais, que as primeiras bonificacións aprobadas polo Goberno do Estado no 2021 vía presupostos xerais del Estado, votaron en contra tanto PP como BNG. E a terceira cuestión que a vostede incomódalle é a xestión que vostedes fan das autoestradas da súa titularidade. Titularidade, señor Rodríguez, titularidade de autoestradas autonómicas e sobre as que poden tomar decisións hoxe, mañán e cando queiran, tan fáciles como as que se exixen aos demais. Por iso, insistimos na nosa emenda, presentaremosla unha e 100 veces, de dar o mesmo tratamento das bonificacións nas autoestradas autonómicas que as vixentes nas autoestradas do Estado, que esperamos que algún día dígnese vostede en estes debates a que fuera aprobada. Polo tanto, isto é o importante. Camiño á gratuidade, iniciado polo Goberno do Estado, cuestión que vostedes, alí donde xestionan autoestradas autonómicas, non cumpren e fan pagar aos galegos día a día. Señor Rodríguez, ata a próxima, que seguro que pronto estaremos encantados de volver a falar da P9 e de que os galegos sepan por que pagan. Gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego, señor Bará. Grazas, presidente. Señor Rodríguez, notolle unha certa pulsión masoquista a vostede con este tema.
xa non sei se é masoquista ou sadomasoquista, pero algo de ista ten. Claro, porque fala vostede das prórrogas da mesa do Congreso, e a verdade é que teñen toda razón nesta cuestión, mas hai un matiz que non é menor. Non son vostedes os máis acaídos para falar de prórrogas. Cando vostedes aprobaron a maior prórroga na AP9, que foi a de conceder de 25 anos máis de concesión, para que fixese Caixa recadando 4.500 millóns de euros a Audasa, a súa gran amiga, a empresa amiga. Esta é a única causa e raíz dos problemas e dos debates que estamos tendo hoxe aínda, despois de 25 anos. Mire vostede, unha decisión, unha prórroga do Partido Popular. E hai outro matiz tamén que é de memoria. Vostedes agora non lles gusta falar do pasado, pero imos falar do pasado, claro, e imos falar de memoria. É un matiz que non é pequeno. Estamos no ano 2025 e a transferencia e gratuidade da AP9 seguen pendentes por decisións do Partido Popular e do Partido Socialista que se comportan cando gobernan exactamente igual. E voulle ler unhas citas. Mire, 2024. El ministro Óscar Puente ha explicado que la transferencia de la AP9 a la comunidad gallega tiene un encaje jurídico complicado, por lo que es tremendamente difícil que llegue a materializarse. Vostede leu unha cita parecida a esta. Decembro de 2016. No hay traspaso. La autopista del Atlántico forma parte de la red de carreteras del Estado y así se queda. El Estado seguirá manteniendo su titularidad. El ministro Íñigo de la Serna reconoce que existen problemas jurídicos y en estos momentos da por zanjado el tema da transferencia. E fago unha nova cita, esta vez citando a vostede. Que vergoña e que traizón a Galiza o que fixeron vostedes coa AP9, señor Rodríguez. Que vergoña e que traizón a Galiza. Voulle ler un titular tamén para facerlle memoria. Xunta e Fomento sustitúen a transferencia da AP9 por unha comisión para supervisar a autoestrada. Decembro de 2016. O señor Feijóo e o señor de la Serna, de ganchete, prometendo unha comisión para a AP9. Ese foi o seu grande logro, a súa grande aportación en todos estes anos. Porque, efectivamente, cando gobernaron vostedes foron os grandes inimigos da transferencia da AP9 e critican agora que houvese 45 prórrogas, dixo vostede. Efectivamente, nós tamén denunciamos eses atrancos, eses paus nas rodas que puxo o Grupo Socialista na mesa do Congreso, e non só iso, senón que as emendas son para devaluar por completo a iniciativa aprobada neste Parlamento, que xa lle dixen un día de quen foi a idea e o texto inicial, non? Pero claro, que fixeron vostedes cando gobernaban? Cantas prórrogas fixeron vostedes no Congreso dos Deputados? Sabe cantas fixeron? Ningunha. Cero. E sabe por qué? Porque vostedes nin siquiera admitiron a trámite a proposición de lei aprobada por unanimidade neste Parlamento. Vostedes traicionaron a este Parlamento, vetaron a admisión a trámite por 3 veces, non unha, 3 veces. E ademais con argumentos que o Tribunal Constitucional declarou ilegais, que non se podían utilizar para vetar a tramitación dunha lei. Esa é a súa executoria, señor Rodríguez. E non quedamos aquí, é que a semana pasada houve unha sentenza do Tribunal Supremo que lle daba a razón ao recurso presentado pola Fiscalía e polos consumidores que denunciaron a asociación en colectivo, unha sentenza que condenou a Audasa polo cobro abusivo de peaxes durante 3 anos polos atascos da Ponte de Rande nas obras de ampliación. Durante 3 anos, de marzo de 2015 a xullo do 2018. Saben quen gobernaba naquela no goberno da Xunta de Madrid? Sabe quen se negou sistematicamente a aplicar medidas, sancións contra a Audasa por este motivo? Nin auditoría, nin sanción, nin nada. Foron vostedes, señor Rodríguez. E non só iso, senón que vostedes aínda por riba deronlle un premio a Audasa con esta auténtica foto da vergoña que foi o 30 de decembro de 2017, o último día hábil do ano, que inauguraron, isto pasará a historia, inauguraron un incremento de peaxes, non a apertura
provisional do Ponte de Rande, inauguraron o señor Rajoy e o señor Feijóo un incremento das peaxes para favorecer a Audasa despois de 3 anos machacando a xente, cobrándolle as peaxes e sin abrir ningún expediente sancionador. Esa é a súa historia, señor Rodríguez. E, por último, con respecto á iniciativa, claro que vostedes, a verdade, presentaron agora unha autoemenda que, en fin, ímola debullar un pouco porque ten o seu aquel. Miren, a primeira parte ten unha parte que é a defensa do texto aprobado neste Parlamento, lóxicamente, temos que estar a favor, aínda que temos dúbidas sobre a legalidade do texto na parte final, cando se solicita a Xunta que se deixe aos grupos políticos, porque isto a min pareceme que, digamos, que é saltarse a división de poderes, non? Nós podemos, o Parlamento pode dirixirse á mesa do Congreso ou a outra institución, pero xa pedirlle ao Goberno a un grupo político que non poida actuar de acordo coas súas ideas, os seus criterios, xa me parece un pouco excesivo. En todo caso, con respecto á segunda parte, xa digo que estamos de acordo na parte fundamental que é a defensa do texto aprobado polo Parlamento. Na segunda parte, a defensa dunha AP9 libre de cargas, incluindo as peaxes, por suposto, estamos totalmente de acordo porque este acordo xa o tomamos aquí en numerosas ocasións, moitas veces por a instancia do BNG. Pero hai tamén aquí un elemento que nos fai dubidar de cales son realmente as súas intencións, porque vostedes seguen a insistir no tema do rescate da concesión. E xa dixemos que isto é un erro, que cometeron tamén no estudo que lle encargaron a PISA, que é unha empresa que traballa para a Audasa. E non vai a ser que vostedes o que queren é engordar a conta da indemnización, porque aquí o que hai que facer, como di a Comisión Europea, é anular a concesión que foi concedida ilegalmente. E iso elimina o lucro cesante e, polo tanto, a cantidade co que hai que indemnizar a empresa. Polo tanto, miren ben esta cuestión, non vai a ser que metamos a pata. En todo caso, eu recomendo ao Goberno Central que se toma nota deste acordo e se fai este estudo, que non vaya por esta vía, porque é unha vía totalmente equivocada e o BNG, co estudo riguroso que lle encargou a Universidade da Coruña, demostrou que o custo da indemnización sería moito menor, que andaría por os 1.000 millóns de euros, non por os 2.500 que lle queren pagar vostedes. En todo caso, sería o equivalente ou incluso menos desas compensacións que habería que aboar a concesionaria actual ao 2048, polo tanto, o BNG cree que hai que adiantar ese diñeiro, que hai que recuperar a concesión, que hai que anular a concesión, recuperar a propiedade, a titularidade e a gratuidade da autoestrada para ter dunha vez por todas unha AP9 galega e libre de peaxes que xa nos estafaron demasiado. Moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Rodríguez. Grazas, presidente. Señor Fon, por curiosidade, vostede segue a militar no Partido Socialista, non cambiou neste rato. O digo porque está vostede a falar como se as enmendas que queren dinamitar a lei de transferencia as presentara o Partido Popular. E que, bueno, é xa espectacular. Eu tamén recoñezo a vostede, bueno, pois que hai que evolucionar nestes debates tan retirados. E, señor Bará, masoquismo, sadomasoquismo, bueno, polo menos xa sabemos quen é o dos soños húmidos no BNG. Eso xa nos quedou claro, pero teño que decirlle, señor Bará, o noso é imposible. Pero vou ser elegante, non é vostede, son eu, pero é imposible. Así que non se preocupe por esas cuestións. Miren, señorías do Partido Socialista, imos yo poñer máis fácil que nunca. Só lles pedir que sexan vostedes mesmos e que fagan o que mellor saben facer. Sexan vostedes mesmos e
cambien de opinión. Miren, vostedes dixéronos que non pactarían con Bildu e pactaron. Dixéronos que non formarían goberno con Podemos e formaron goberno. Dixéronos que non habería amnistía e houbo amnistía. Dixéronos que non habería indulto e houbo indulto. Dixéronos que non habería condonación da débeda a Cataluña e houbo condonación pagada por todos. Por favor, fagan o mesmo coa P9. Fagan exactamente todo o contrario do que agora din que van facer. Cambien de opinión unha vez máis, dean un xiro de 360 grados, desmíntanse a si mesmos por enésima vez, retiren as enmendas e traballen para darlle aos galegos o que lle prometeron na campaña electoral. Unha P9 100% galega, 100% gratuita. Pero con Galicia nos tememos que non van a facer, porque vostedes con Galicia nin cambian de opinión, nin os seus cómplices necesarios en tanto desleixo, o BNG son quen non sabe facerlles cambiar de opinión, senón siquiera de retirarlles o seu apoio. Esta aldraxe a Galicia seguirá co apoio incondicional do BNG porque vostedes en Madrid tragan con todo o que Sánchez decide. Voulles facer a mesma recomendación que lle fixen aos seus compañeiros da Coruña. Señorías, unha das acepcións do verbo tragar é a de soportar ou disimular algo moi desagradable. A vista disto, está claro que tragar é a cualidade máis apreciada para a labor que vostedes fan en Madrid. E dado que veñen de tragar cos incumprimentos dos seus pactos para investir a Sánchez, coa corrupción da familia, coa corrupción do goberno, coa corrupción do partido de Sánchez, e dado que van tragar tamén coas emendas de Sánchez a transferencia da P9, poño a súa disposición, por cortesía do Grupo Popular, estas pastillas. Segundo o seu prospecto, alivian os síntomas da irritación e a dor de garganta de forma efectiva, contando con propiedades analxésicas e antiinflamatorias que proporcionan 4 horas de alivio. Lle se alcanzará para o debate e votación de emendas á lei de transferencia porque van a necesitar unha garganta en perfectas condicións para tragar con esa traizón a Galicia. Póñanse como se poñan, unha verdadeira vergonza. Fáganllas chegar ao señor Rego da nosa parte. Remato xa, señorías. Teñen que parar e rectificar. Decía o presidente Rueda, remato xa, señor presidente, que estamos ante unha gran tomadura de pelo. É verdade. Nestes 7 anos de Sánchez, co apoio do BNG, non pararon de tomarlle o pelo aos galegos. Teñen que parar e teñen que rectificar. Primeiro, os socialistas, deben retirar as súas emendas á lei de transferencia e, de non ser así, outros, os nacionalistas, deben retirarlle inmediatamente o seu apoio aos primeiros. Se total xa son o nacionalismo que máis barato lle sae a Sánchez, polo menos non lle saian vostedes tan caros aos galegos. E segundo, accedan a avaliar con rigor e seriedade o estudo do rescate da AP9, pois a situación actual o único que fai é incrementar dúas cousas: os beneficios da concesionaria e os peaxes que pagamos os galegos. Un 32% máis dende que goberna Pedro Sánchez. Casi 5 veces máis, señor Fon, do que subiron as de titularidade autonómica. Reflexionen, non traizoen novamente a Galicia. Xa dixo Calderón que sempre o traidor é o vencido e o leal é o que vence. Ningunha consultora política lles dará unha mellor explicación de por que a representación mayoritaria dos galegos neste Parlamento a ten o Partido Popular de Galicia. Mais nada e moitas gracias. Sobre a emenda non acepta a emenda. Non. Sobre a emenda, pois nos parece que encaixa perfectamente con esa tomadura de pelo e nin a vamos tomar en consideración nesta ocasión. Recitámola. Sería bo que non prescribíramos desde a tribuna, porque xa temos unha sociedade que se automedica o suficiente, entón é mellor, se empezamos a prescribir desde aquí, estamos apañados. Bueno, en fin, é un comentario positivo. Automedicarse non é bo. Non é bo. Bueno, seguimos. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular por iniciativa de don Gonzalo Trénor sobre a demanda que debe facer a Xunta de Galicia aos concellos galegos relacionada coa xestión dos residuos municipais e sobre a continuación das axudas da Xunta ás entidades locais para este fin. Hai unha autoemenda do Grupo Parlamentario Popular, hai unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e hai outra emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Hermelo. Grazas, presidente.
Boas tardes, señorías. A loita máis dura é a que se desenrola no máis profundo das conciencias, nas suturas máis delicadas dos sentimentos. Isto decía Pier Paolo Pasolini e me parece unha boa introdución ao tema de hoxe. Hoxe traemos a este pleno unha proposición que aposta de xeito firme por Galicia. Nace dun principio moi sinxelo, defender a Galicia e aos galegos ante decisións que, tomadas lonxe, teñen consecuencias directas nas nosas vilas, nas nosas parroquias, en definitiva, señorías, na economía das familias galegas. Unha proposición para modificar esta lei estatal injusta, antisocial e centralista. Falo da Lei Estatal 7/2022, unha lei que impón a obriga de repercutir o 100% do custo da xestión dos residuos urbanos directamente nos cidadáns, o que xa se coñece en moitos concellos como o taxazo. Unha lei que obriga a todos os concellos de todas as cores políticos, grandes, pequenos, a repercutir o custo total da recollida do lixo nos veciños. Isto, señorías, é descoñecer a realidade de Galicia. É unha imposición do Executivo de Sánchez, en Madrid. Unha imposición que o Partido Socialista de Galicia e que o Bloque Nacionalista Galego aceptan ambos por disciplina política. Señores do Bloque Nacionalista Galego, canta mansedumbre en Madrid, verdade? Quen yo diría? Toda a bravura é aquí. Saben vostedes canto castiga esta lei aos galegos? Saben que esta lei limita a autonomía local? É un impacto real sobre Galicia. E o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista de Galicia, onde están? Con Galicia ou con Sánchez? Porque, señorías, como xa dixen, esta norma estatal obriga a repercutir o 100% do custo da xestión de residuos a través dunha taxa individual. Isto é un imposto encuberto ás familias. E onde están aquí os principios de equidade? Onde a solidaridade? Pois diremos que o Bloque Nacionalista Galego é solidario con Sánchez, sumiso completamente. E o Partido Socialista de Galicia esqueceu o apelido e esqueceu a Galicia. Porque esta lei estatal é unha lei contra todos os cidadáns de Galicia, contra todos, contra os municipios rurais que soportan unha recollida do lixo máis cara debido á dispersión. Falamos de duplicar, triplicar ou quintuplicar o recibo. E ese será o efecto desta lei en Galicia. Máis de 200 concellos con menos de 5.000 habitantes, cunha base fiscal escasa, con dificultades para implantar sistemas de cobro. Digan, señorías da oposición, estes galegos merecen xustiza social para vostedes ou non a merecen? Porque cando en Madrid aprobaron esta lei coa súa axuda, non se aplicou o principio de suficiencia financiera local. Vostedes, señorías, ao aprobar esta lei, obrigan a cada concello a crear un sistema de recadación específico, confiscatorio, cos custes engadidos, e todo elo, todo, absolutamente todo, que o paguen os galegos e as galegas. Díganlle vostedes a cada galego que coñezan que esa lei é a que provoca o taxazo. Esta é a naturaleza do taxazo, a lei estatal. Porque así o decidiu o señor Sánchez. Señorías, algo voluntario. Así o ratifica tamén a Comunidade Europea, desmentindo todas as falacias que vostedes veñen contando. Digan a cada coñecido que ese taxazo contou coa súa man alzada. E digan tamén que esa lei estatal non permite que as administracións municipais podan cofinanciar este servizo con cargo ao orzamento, como se facía ata o de agora. Non permite establecer bonificacións amplas a colectivos vulnerables. Esta lei, señores progresistas e de esquerdas, rompe o principio de equidade. Outros países da Unión Europea permiten sistemas mixtos. Os concellos deciden como repercutir o custo, segundo renda, segundo consumo ou calquera outra circunstancia. Existe un claro risco de impagos e de déficit en concellos pequenos. Unha lei mal deseñada,
O Ministerio de Transición Ecolóxica non fixo unha avaliación real do impacto económico nos municipios. Tampouco achegou fondos de compensación, claro, é unha lei de Sánchez, sen fondos, como todas. Si fixeron outros Estados membros leis con fondos, é a diferenza entre España e o resto. Esta lei que nace na Moncloa está pensada para grandes cidades e impón as regras propias das cidades. Regras a concellos de 500 habitantes, por exemplo, na montaña lucense. E iso, señorías, é descoñecer Galicia e a súa realidade. A imposición dun modelo único anula potestade tributaria local. Contradice o artigo 133 da Constitución e o 27 do Estatuto de Autonomía de Galiza. E vostedes coa man arriba apoiando esta lei. Esta lei que obriga a pagar o mesmo a unha familia cunha pensión non contributiva que a unha familia de 5 metros que triplique o salario. Esa é a súa lei. Nin o Bloque, nin o Partido Socialista propuseron progresividade. Apoian a lei, apoian un ecoloxismo hipócrita. Unha lei que non destina ningún só recurso á educación ambiental nin á reciclaxe industrial. Economía circular que ben queda. O único verde desta lei é a fiscalidade aplicada que recada cartos das familias. Os cartos pasan de verde a vermello nos petos familiares. O Partido Socialista, claro, avala esta lei porque a fixo o seu goberno en Madrid e se deben a causa sanchista, e o Bloque a defende porque quere atacar a Xunta de Galicia. Diferentes motivos, mesmas víctimas. As víctimas, todos os concellos galegos e todos os galegos e galegas que tenen que pagar este empeño seu por esta lei. Eses son os danos colaterais. Señorías, unha lei que non recoñece que en Galicia temos milleiros de núcleos de poboación envellecida e pretenden aplicar as mesmas normas que en grandes cidades. Non somos Madrid, non somos Barcelona, non somos Bilbao. Como pode un partido que se di nacionalista apoiar unha norma que vulnera o noso Estatuto de Autonomía? Señorías, unha lei mal feita, feita a medida para afogar a Galicia e que vostedes defenden. Nada máis. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Grazas, presidente. Boa tarde a todos e a todas. Señor Armelo, eu penso que o vostede non se entera de nada, o vostede está a tomar o pelo a cidadanía galega nun primeiro lugar e nun segundo lugar o 313 concellos que forman Galicia. E por que digo isto? Pois mire, digo isto por varias cousas. A primeira é porque dende o ano 2010 a Xunta de Galicia leva pasando de todo en materia de xestión de residuos. E digo outra cousa porque vostede está a falar dunha lei do ano 2022 que o seu partido, o Partido Popular no Congreso, non votou en contra, senón que non fixo ningunha emenda relativa a todos esos incumprimentos constitucionais que acaba de nomear. A única emenda que presentou foi relativa á posibilidade das que as comunidades autónomas puderan establecer os seus propios gravámenes en relación á recollida de residuos. Polo tanto, está vostede en contra do seu partido? Porque o seu partido non a votou en contra esta lei que vostede demonizou tanto aquí. E terceiro, digo que non se entera tampouco porque esta lei non é unha lei do que vostede dio malvado Sánchez, senón que unha transposición dunha directiva europea, pero que é unha directiva europea do ano 2008 que foi ampliada e concretada no ano 2018, e lémbrolle, tanto no 2008 como no 2018 quen gobernaba, a maioría que tiña o Parlamento Europeo era do Partido Popular Europeo, e presidido no ano 2018 por Ursula von der Leyen, que tampouco é do Partido dos Socialistas de Pedro Sánchez. Polo tanto, non se entera vostede de nada ou igual vostede ten que cambiar de partido, como dicía antes o señor Rodríguez. Estas directivas son o xermen desta lei, e de todas as leis que se aprobaron no resto das comunidades autónomas, incluído Galicia, e tamén dos plans. Porque, miren, vostedes no ano 2010, coa chegada de Feijóo á Xunta, fixeron un primeiro plan de xestión de residuos urbanos de Galicia, cos mesmos obxectivos que tiña esta directiva e coas mesmas premisas. E que pasou?
Pois que non o cumpriron. E que pasou dende aquela? Pois que pasaron de regular no ano 2010 un plan de xestión de residuos que iba en sintonía con esta directiva europea, agora mesmo non só non querer facer ningún tipo de política en materia de xestión de residuos, sino derrogar unha lei que é unha directiva europea. Isto que é un retroceso medioambiental absoluto, que evidencia o negacionismo climático no que está inmerso o Partido Popular, seguindo a estela do seu socio aliado e dende agora tamén membro da cúpula de dirección do Partido Popular, o señor Abascal. Aí están vostedes neste momento, porque tampouco nos extrañamos, non? Porque a conselleira de Medio Ambiente pois está moito máis centrada en permitir que a caza e a pesca pois campen as súas anchas que en impulsar unha xestión medioambiental dos residuos en Galicia. O que debería ser unha prioridade leva moitos anos sendo algo secundario. Galicia leva máis de 15 anos de parálise, de incumprimentos e de falla de vontade política por parte da Xunta. Nos planteamos hoxe unha emenda, non unha emenda terrorífica planteada por uns radicais medioambientalistas como somos nosos socialistas, senón que o único que pedimos é que cumpran uns parámetros que vostedes mesmos recolleron no Plan de Xestión de Residuos Urbanos 2010-2020, que tiña unha folla clara de ruta, que era prevención, recollida selectiva, educación ambiental e apoio aos concellos e aposta pola compostaxe e economía circular. Eso é o que pedimos, porque 15 anos despois pois non o cumpriron. Non desenvolveron as plantas comarcais, non se implantou a recollida selectiva de materia orgánica, non se acompañou aos concellos ni técnica ni económicamente e o que é o máis grave, seguimos a ter a incineración como eixo central do modelo galego de residuos. Mentres Europa camiña cara a reducción e a reciclase e así tamén outras comunidades autónomas, Galicia continúa queimando residuos en Sogama. A Xunta fixo da incineradora Sogama o seu único instrumento, un modelo obsoleto, centralizado e ambientalmente insostible que nos está a causar custos económicos e ecolóxicos tanto para nós como cidadanía como para os diferentes concellos de Galicia, os 295 concellos que mandan a Sogama os seus residuos, dos cales o 60% destínanse a valorización enerxética para todos os mortais, queimanse. O son un 18,3% recíclanse e menos do 0,5% se dedican a compostaxe, un éxito da xestión total. É irónico, E agora, despois de 15 anos, pois pretenden sinalar vostedes aos concellos, culpabilizan os concellos de non cumprir os obxectivos europeos, cando foron precisamente os concellos os que máis esforzo fixeron con recursos moi limitados para mellorar a recollida e sensibilizar a veciñanza. Non poden pedirlles aos concellos que fagan o que a Xunta non fixo. E pedimoslle nesta iniciativa apoio técnico e financiero, o apoio que os concellos necesitan para a implantación desa taxa e dos sistemas de recollida, porque voulle explicar eso en relación ao que dicía vostede da taxa. Miren, esta taxa viña recorrida, esta taxa na directiva do ano 2008 e foi ampliada no ano 2018 na directiva europea esa que aprobou o Partido Popular Europeo. E falaba dese pago por xeneración para fomentar a reciclaxe e reducir os residuos. España foi advertida no ano 2022 pola Comisión Europea do risco de incumplimento, un risco que se pagaría con sancións da Unión Europea e tamén coa perda de acceso a determinados fondos europeos. Pois ben, esta taxa non ten un fin recadatorio. O que ten é un fin como unha medida clave para avanzar cara a unha economía circular e unha xestión sostible, con bonificacións, con reduccións posibles, se a xente fai ben os deberes, porque en Galicia cada persoa xera 417 kilos de residuos urbanos ao ano. E dentro de todos os residuos o que chega a Sogama, o 82,6% son residuos mesturados. Como podemos permitirnos seguir tendo estes datos no ano 2025? Pois nós o que pedimos tamén nesta iniciativa, nesta emenda, é que se utilicen campañas para fomentar tamén o comportamento da cidadanía para que mude a súa forma de xestión individual dos residuos e así mellorar a prevención, a separación en origen e a reutilización. E ampliar a rede de plantas, porque agora mesmo Galicia, 15 anos despois, non está preparada, non desenvolveron, pero que nen sequera as plantas de tratamento de residuos non fixeron nada. E agora piden que se derogue unha lei estatal do ano 2022 que é unha directiva, que ven dunha directiva, unha transposición dunha directiva europea que aprobou o Partido Popular Europeo. Es que vostede está de broma. Isto xa non é nin greenwashing nin nada. É botarse ao monte, é negacionismo climático puro e duro que vostede está defendendo aquí, señor Armelo. Nós queremos unha nova política galega de residuos. E vostedes non poden falar de economía circular se seguen queimando o 60% dos residuos, non poden
poden falar de responsabilidade ambiental cando se deixa abandonados os concellos e non poden falar de cumprimento europeo cando ignoran as propias obrigas da Unión Europea. E non somos un refuxio climático. Para o Partido Popular, refuxio climático é un lema de Fitur, porque non cumplimos ningún dos requisitos en ningún dos territorios para isto. Polo tanto, o que lle pedimos dende aquí é que traballen por Galicia, porque Galicia merece unha política de residuos moderna e non unha política de fume. E a Xunta, se de verdade quere cumprir con Europa, debe deixar as ideas peregrinas como a derogación dunha lei, que é unha transposición, repito, dunha directiva europea aprobada por o Partido Popular Europeo. Debe deixar de buscar culpables e debe comezar, por fin, tras 15 anos, a asumir responsabilidades. E espero que acepten a nosa emenda tendo en conta que é unha transposición literal do Plan de Xestión de Residuos elaborado polo Goberno do Partido Popular da Xunta de Galicia no ano 2010. Polo tanto, tendo en conta que o elaborou o seu equipo técnico, os técnicos dos que dispón a Xunta, que son os técnicos preparados medioambientalmente, pois espero que vostedes aproben a nosa emenda. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Bará. Grazas, presidente. A verdade, cando vin a primeira versión desta PNL, interpretei que era unha PNL preventiva ou autodefensiva. Despois, cando vin a autoemenda, pareceume máis unha PNL innovadora, dentro da capacidade de innovación que hai no seu grupo. Claro, a primeira innovación é instar a Xunta a facer unha campaña contra o Goberno Central financiada con fondos públicos. Esta proposta recollen a vostedes. E o que decimos é que se queren facer campañas partidistas, páguenas co diñeiro do Partido Popular. Non malversen os recursos públicos como fixeron no Concello de Noia. Págueno co diñeiro do Partido Popular. Non nos pidan que apoyemos unha campaña con fondos públicos. Ainda que vostedes xa teñen en marcha un contrato licitado para facer unha campaña sobre residuos que utilizarán para este fin, claro, non nos vai sorprender. A segunda innovación. No seu negacionismo fanse oposición a si mesmos. Porque, se yo dixo a portavoz a señora Castro, se yo dixo o Partido Socialista, porque foi o Partido Popular Europeo, o bipartidismo, entendemos, europeo, pero neste caso o Partido Popular, que ten a maioría no Parlamento e na Comisión, quen aprobou a directiva que vostedes agora pretenden derrogar. Eu creo que debían falarse entre sí e ver realmente que posición defenden, ou é que o Partido Popular galego xa abraza o negacionismo máis absoluto e se desmarca desas tibias posturas que ten o Partido Popular Europeo. E claro, aprobouse esa directiva que penaliza, vostedes non acaban de entendelo, penaliza a incineración, que é a fallida solución que vostedes impuxeron por medio de Sogama, que é a Sociedade Galega da Incineración. A terceira innovación é que vostedes, a verdade é que fan aquí propósito de emenda, non lle vimos ninguna confesión, pero propósito de emenda fan, porque se é tan mala esa lei 2/2022, explíqueme unha cousa, señor Hermelo, por que xa estiveron vostedes na votación? Por que vostedes presentaron unha emenda a número 489 que di con estas finalidades estableces un impuesto aplicable al depósito de residuos en vertedero, la incineración y la coincineración de residuos excluida la valorización energética en el título 8º de esta lei? Vostedes propuxeron o mesmo que agora están negando, propuxeron na tramitación da lei no Congreso dos Deputados. Vostedes o que son especialistas en culpar os demais, en atacar, en insultar, en caluniar a todos aqueles que lle plantan cara. Chámase UDC, chámese Tribunal Superior de Xustiza de Galiza ou chámese Consello da Cultura Galega. E mire, señora Hermelo, ten aquí vostede unha magnífica ocasión para condenar os ataques violentos producidos en Cangas no pleno da Mancomunidade contra as alcaldías de Cangas, de Bueu
e de Moaña. Non, estou dicindo a señora Armelo que estaba ali presente, que estaba alentando co seu grupo a xente a que agredise, insultase e atacase a ese representante legítimo da ciudadanía. Ten vostede a ocasión aquí de pedir perdón pola actitude do Partido Popular nese pleno que é absolutamente despreciable e condenable. E miren, voulle explicar tamén unha cousa para que lles quede claro, porque vostedes negan a maior, é que a Xunta ten competencias en materia de residuos. Son competencias autonómicas. E ten competencias especialmente en materia de planificación e de prevención en materia de residuos. E ten, desde logo, competencias porque creou Sogama. Para que creou Sogama, entón, se non ten competencias? Creou Sogama para convertir na solución da xestión dos residuos a incineración, que resulta que agora é unha solución que se considera que... Quere falar vostede, señor Trenor? Non lle deixaron falar, quere falar ou que pasou? Home, estásme interpelando, non che deixaron falar. Sogama, que é a solución baseada na incineración, a solución cunha empresa privada que se chama Naturgy, que fai aí uns suculentos negocios coa Xunta, e dalle. Silencio. Como digo o presidente, hai que saber encaixar. Hai que ter a pel un pouco máis dura, hai que ir preparados. Que fai negocios suculentos esta empresa, como sempre, non as grandes empresas. Señor Trenor, por favor, modérese. No, por favor. No, silencio, por favor, se non teño que chamar a orde. Miren, vostedes adxudicaron 780,5 millóns de euros nos últimos 10 anos cun grupo empresarial en grandes contratos que foron o que puxeron a Sogama contra as cordas e foron os que obrigaron a subir ese inmenso taxazo que aprobaron vostedes do 70% en 6 meses, que abrasaron e asfixiaron os concellos. Esta é a verdadeira raíz do debate que estamos hoxe dando aquí, non botarlle a culpa a non sei quen. Esta é a verdadeira razón e a responsabilidade da Xunta. E fixeron este enxendro, este monstro de Sogama, para desenvolver un modelo de xestión absolutamente aberrante, antiecolóxico, consistente. Fíxense vostedes que aberración falaba a señora Armelo de que en Galiza temos moitísima dispersión de poboación, en transportar 900.000 toneladas de residuos que na súa maior parte, a metade, son materia orgánica e cirauga, por toda Galiza para leválos a Cerceda, para secalos co gas natural que factura religiosamente a empresa socia da Xunta, é dicir, Naturgy, e para queimalos, para producir enerxía que despois comercializa tamén a empresa socia da Xunta, que é Naturgy. Mire que caso de economía circular. Isto sí que é economía circular, isto sí que é innovación no trato de favor ás empresas amigas que practica o Partido Popular. Pois con este sistema Galiza incumpriu os obxectivos de prevención, de reutilización e de reciclaxe do ano 2020, que eran do 50%, vai cumprir tamén o dos 2025, que é o 55%, e isto o que supón é o fracaso estrepitoso deste sistema, Sogama, Sogaín, Sociedade Galega de Incineración, e vostedes como poden presumir disto, como poden presumir destes gráficos da memoria do Sogama, que di que dos 900.000 toneladas que chegan ali, o 80% van a incineración e ao vertedoiro. Exactamente 746.000 toneladas. Cando vostedes prometeran no plan de residuos 2010-2022 que ian construir 12 plantas de compostaxe e ian compostar 245.000 toneladas de bioresiduos. Nada, de nada, de nada. E miren, esta deriva kamikaze de Sogama, esta política expansiva de grandes contratos, o incremento dos custos do gas, eses 20 millóns que factura a súa empresa socia, a aposta por tratamentos finalistas, o negocio dopado da Xunta con Naturgy, fixo que Sogama entrase nunha situación de colapso. Esta proposta é unha cortina de fume para desviar a atención disto e para desviar a atención deses taxazos aprobados, por certo, na lei de acompañamento dos orzamentos do 2025 para subir a taxa de Sogama, o taxazo de 66 a 108 euros, e agora van a subir ainda máis porque lle van a aplicar o IPC, segundo a memoria de Sogama vai pasar a 110
euros. Polo tanto, a conclusión é que a Xunta faille pagar aos concellos a súa mala xestión, os seus erros e os seus incumprimentos. E o BNG, desde logo, non lles vai avalar a estas alturas ningún cheque en branco, e menos non lles vai avalar pagar con fondos públicos unha campaña partidista como pretende vostedes do Partido Popular. Nin lles vai avalar que poñan nesta iniciativa que este tipo de tratamentos dos residuos serven para contribuir a converter a Galiza nun refuxio climático e loitar contra o cambio climático. Se xogame unha fábrica de cambio climático, señora Ermelo, non se acaban de enterar. E o BNG, coa mellor vontade, presentou unha emenda para chegar a acordos, para cambiar o sistema, para cambiar os sistemas, os tres sistemas que hai en Galiza que necesitan cambiar, necesitan mellorar, necesitan reconducirse, e tamén para apoiar os concellos, que son aquí os que pagan os pratos rotos das responsabilidades dos demais, para axudar os concellos na adopción gradual de cambios que hai que introducir sí ou sí na política dos residuos e tamén na fiscalidade dos residuos. E non veña aquí vostede a mentir porque a legislación, a normativa europea, a legislación estatal e a galega non excluen a posibilidade de aplicar bonificacións en función de criterios xeográficos, de rendas sociais ou os que se queiran. E así se fixo, por exemplo, na Mancomunidade do Morrazo, e así fai a maior parte dos concellos, están facendo os concellos, polo tanto non hai ningún problema para iso. E por último, unha recomendación: abandonen a bronca, abandonen a crispación e abandonen o insulto e deixen de utilizar o goberno da Xunta, que non lles pertence a vostedes, para atacar a todos aqueles que non lles din sí igual. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Ermelo. Grazas, presidente. Ben, señor Bará, este final, bueno, vai ser certo eso de que un ve noutro o que leva dentro. Vexo queimado a vostede. Debe ser por mor de aprobar unha suba dun 73% en Gondomar encima fora do goberno. Queima, señor Bará, iso sí que queima, máis que xogama. E, señora Castro, eu, desculpe, eu non lle direi a vostede que non se entera, nin moito menos que ten afectadas a educación, o nivel intelectual, o desenrolo mental debido a unha grave enfermidade. Eu non vou caer nese tuit seu. Señora Castro, isto sí que é unha vergonza, señora Castro. Direi, señorías, que o que acabo de escoitar aquí é o que esperaba de vostedes. Non esperaba outra cousa. E por eso, señorías, por eso, nunca sentirei en vostedes o amor a Galicia e o amor aos galegos e as galegas. Porque vostedes antepoñen, sen ningún rubor, o bulo a Galicia. Xa o vimos cos peles, xa o vimos con Alto, e agora vemos con isto, señorías, o vemos con isto. Vostedes e a súa absoluta falta de realidade. Mírense, señorías, están na bancada da oposición, e saben por que están aí? Pois por discursos como os de hoxe, manipulando datos, buscando unha excusa para que as familias, os autónomos, as empresas, cada galego e galega paguen un imposto encuberto chamado taxa. Vostedes que alzan a man para que esta lei do goberno Sánchez castigue os bolsillos dos galegos. Alá vostedes, señorías, porque o que importa aos galegos e as galegas é ter un goberno que vele polo seu día a día. E aí vostedes non están. Tampouco estiveron en Cangas. Quen o diría? Todos vostedes desfilando nesta tribuna e acusando duns feitos que descoñecen e que interpretan mal. Cangas e os cangueses e canguesas teñen bastante personalidade e unha personalidade propia. Cangas saiu á rúa a velar polos seus dereitos.
Dereitos que o Goberno da Mancomunidade esqueceu. Esquecéronse do diálogo, esquecéronse dos dereitos dos veciños e das veciñas. Esqueceron que o pobo é soberano e decide. Cangas, señorías, dixo alto e claro non ao tasazo. Así que, señorías, deixen de falar desde a distancia, desde o descoñecemento, desde o odio, achéguense a Cangas, escoiten e recapaciten. Cangas sempre, sempre, sempre paga a pena. E paga a pena defender sempre ao mellor pobo do mundo. E o que non lle guste isto que acabo de decir, simplemente direi, señorías, a chorar a Cangas. Sobre as emendas... Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre as actuacións que debe desenvolver o Goberno galego co fin de adaptar as súas políticas de xestión forestal ao cambio climático. Non se presentaron emendas para formular a proposición non de lei. Ten a palabra a señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Boas tardes a todos e todas. Ben, o paso do tempo ten efectos diversos sobre as cousas e tamén sobre as persoas. Co tempo, as sensacións máis intensas, as que nos sacuden por dentro, tenden a esvaecerse, a perder aristas. E se non temos cuidado, tamén se esvae a memoria colectiva, esa que debería servirnos para aprender dos erros. Pasaron apenas 2 meses dende aquela vaga de lumes que converteron a boa parte do noso país en un auténtico inferno que cercou aldeas, que quemou vivendas, que arrasou cultivos e que deixou tras de sí unha paisaxe apocalíptica. Con todo, escoitando a Conselleira de Medio Rural, dá impresión de que o Goberno galego, para el, o drama xa quedou atrás. Volvemos ver o mesmo patrón de sempre, anuncios pomposos, propaganda a grande pantalla, promesas nos orzamentos, pero co paso das semanas o globo da propaganda vai se deshinchando e o que queda é o de sempre. Burocracia, responsabilidades desplazadas aos concellos e, sobre todo, a ausencia real de un cambio necesario nas políticas forestais e rurais. É o mesmo guión que vimos despois dos incendios do 2017 e do 2022. O Partido Popular da Xunta de Galicia actúa como se o problema fose estacional, como se cada setembro o lume se apagara tamén nas súas responsabilidades. Pero os incendios non son un fenómeno conjuntural, son un síntoma estructural. Son a consecuencia directa de dous factores que todos coñecemos e que se retroalimentan: o cambio climático e o abandono do rural galego. O primeiro factor, o cambio climático, pois xa non é unha hipótesis de futuro, é unha realidade que está a transformar o noso territorio a unha velocidade que nin a política da Xunta de Galicia nin a planificación forestal galega pois saben seguir. O aumento das temperaturas medias, as ondas de calor cada vez máis longas e intensas, a disminución da humidade ambiental, o incremento das secas prolongadas están a crear un escenario novo, no que o lume se comporta de forma distinta, máis rápido, máis alto, máis imprevisible. O cambio climático non só multiplica o risco, sino que amplía a tempada de incendios. Xa non arde só no verán, tamén na primavera e no outono. Hai uns anos os grandes incendios se concentraban en agosto, ou se comenzan en maio e non rematan ata novembro. E isto non é unha tendencia puntual, é unha nova normalidade climática co que debemos convivir. E este verán o lume
non só devastou aldeas e montes, senón tamén espazos naturais de enorme valor ecolóxico. Arderon áreas dentro do Parque Natural do Invernadoiro, da Serra da Anciña da Lastra, da Baixa Limia Serra dos Ureis, na provincia de Ourense, pero tamén no Parque Natural das Fragas de Eume, en Red Natura 2000, o Macizo Central, etc., etc. Non estamos, pois, só ante monte queimado, que xa é bastante. Estamos ante a destrucción de hábitats fundamentais para especies en peligro, ante a perda de corredores ecolóxicos, ante solos queimados e erosionados, ante o dano directo a acuíferos e ríos e ante unha ferida aberta no patrimonio natural da humanidade que Galicia está obrigada a preservar. E aquí entra o segundo gran factor, o abandono progresivo do rural galego. Galicia sofre unha crisis demográfica e socioeconómica profunda, perda constante de poboación, envellecemento, desaparición de servicios básicos e abandono de actividades agrarias e gandeiras. Onde había antes hortas, prados e leiras sementadas, hoxe hai matogueira e monte abandonado. Onde antes había xente que coidaba o territorio, hoxe hai soidade e desatención. Esa combinación é o que converte o lume nun monstro imparable. E ante esta realidade, a Xunta non pode seguir respondendo con parches nin con improvisación, porque o que vivimos este verán non foi un accidente, foi un resultado dun modelo fracasado, un modelo centrado na extinción e non na prevención, baseado en contratos temporais, en brigadas fixas discontinuas, en traballos limitados a 3 meses ao ano, un modelo reactivo que cada verán se ve desbordado polos mesmos problemas de sempre. E, mentras tanto, seguimos sin plans de ordenación, de recursos forestais e sin un plan integral para o rural galego. Señorías, a prevención é ter territorio vivo, a mellor barreira contra o lume e o cultivo e o gando e a xente que queda no rural, porque ten servicios, ten emprego e tería futuro. Por iso, esta proposición non de lei que os presentamos non é só unha chamada de atención, é unha proposta rigurosa, porque o que está en xogo non é só a superficie forestal, é o modelo de Galicia que queremos, porque temos unha Galicia despoboada, cuberta de maleza condenada a arder cada verán. É o que queremos, ou unha Galicia viva, con aldeas habitadas, con agricultura sostible, con pastos e mosaicos productivos, con mocidade que poida quedar a traballar e vivir no campo. Non hai loita eficaz contra o lume sen revitalización do rural. Esa é a verdade que, por fin, parece asumida por todos, pero que o PSDG está disposto a traducir en propostas concretas. E esas propostas están recollidas nesta iniciativa que sometemos hoxe a debate. E a través dela instamos ao Goberno galego a poñer en marcha un plan integral de revitalización do rural galego, que inclúa medidas reais de apoio á agricultura, a gandería, a silvicultura sostible, a recuperación de servicios básicos e os incentivos necesarios para atraer e fixar poboación nova nas zonas de maior risco. Outro punto que propomos é desenvolver un plan de ordenación do territorio baseado en mosaicos de usos, cortalumes verdes e xestión activa da biomasa, tal e como recomendan os expertos e recolleu o propio dictamen parlamentario aprobado nesta Cámara hai máis de 7 anos. E o terceiro punto reclama o diseño de políticas forestais adaptadas ao cambio climático que deberán ser presentadas neste Parlamento no plazo de 3 meses. Non é unha petición desmesurada, é simplemente exixir que a Xunta faga o que ten que facer, planificar, prever e actuar con responsabilidade, porque, señorías, xa non vale alegar sorpresa nin escudarse nas circunstancias. O cambio climático é unha realidade que xa nos alcanzou e Galicia é unha das rexións máis vulnerables de Europa. Non podemos seguir agardando a que cada verán nos volva por fronte ao mesmo desastre. Compre cambiar o enfoque, poñer acento na prevención e na planificación a longo plazo, coordinar esforzos entre administracións e implicar a cidadanía nun novo contrato social co territorio. Iso é o que propón o Grupo Parlamentario Socialista, pasar do discurso á acción, da propaganda á planificación, da resposta urxente ao compromiso duradeiro. Nada máis, gracias. Gracias.
Grupo Parlamentario Mixto. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Fernández Fernández. Presidente, señorías, a situación orixinada por esta vaga de lumes mostrou perfectamente o grado de indiferencia, ineptitude e inutilidade dos dirixentes do Partido Popular na Xunta de Galiza. Unha desidia de proporcións nunca vistas no noso país. Galiza viviu unha auténtica catástrofe ambiental, social e económica coa vaga de lumes que arrasou a nosa terra neste verán, cunhas 145.000 hectáreas queimadas que deixaron ao seu paso un regueiro de destrución nunca visto. Foron uns lumes que provocaron os incendios máis grandes da historia de Galiza. A magnitude catastrófica é de proporcións dificilmente imagináveis fai solamente uns anos. Señorías, esta desastrosa vaga de lumes deste verán arrasou con todo o seu paso, con perdas catastróficas no sector agroforestal que traerán un problema grave de supervivencia para as mulleres e homes que manteñen este sector, vital para o noso rural. Se falamos de gando, ardeu gando, vacún e ovino, naves, palleiras, instalacións das explotacións, peches, maquinarias, pastos, forraxes. Se falamos do viñedo, centos de hectáreas queimadas, afectadas fundamentalmente na DO de Valdeorras e Monterrei, pero tamén na Ribeira Sacra e no Ribeiro. Moitas quedaron totalmente devastadas e outras con graves danos. Nos soutos, perda de centos de hectáreas de soutos nos que se perdeu a colleita ou incluso os propios castiñeiros, en moitos casos de decenas de anos ou incluso centenarios. Na apicultura, queima de colmeas, eliminación do seu hábitat e perda da produción. No forestal, miles e miles de hectáreas de piñeirais e masas de frondosas autóctonas. Algúns cálculos falan de 3 millóns de metros cúbicos de madeira arrasada. En resumo, arderon pastos, viñedos, soutos, forraxes, explotacións agrarias, gando, colmeas, maquinarias, montes arborados. Unha paisaxe desoladora é o que vemos nas terras de Monterrei, Valdeorras, o Macizo Central, Quiroga, Ribeira Sacra, Viana. E despois dese desastre, chegan os arrastres, a erosión, a contaminación dos acuíferos, que xa se están a dar en moitas das zonas afectadas, comezando polo desastre que vemos todos os días xa en Valdeorras. Un fracaso estrepitoso. Señorías, estamos ante un exemplo de libro, ante un exemplo de fracaso das políticas do desenvolvemento do medio rural. Un exemplo do que significa o baleirado poboacional de amplas zonas de Galiza. Un exemplo do que trae a falla de apoio ao sector gandeiro extensivo nas zonas de montaña. Un exemplo da falla de alternativas rurais para as mulleres e homes que puideron ter interese no establecemento nestas comarcas de Galiza. Un exemplo da insuficiencia en inversión nos montes, especialmente neses montes veciñais en Mao Común, que teñen convenios e consorcios coa Xunta de Galicia, que son xestionados directamente pola Xunta do Partido Popular. Un exemplo da falla dunha política forestal acorde co territorio no que vivimos, só pensada para o eucalipto e para amplias masas de coníferas de forma continuada. Un exemplo, en definitiva, do abandono e da prevención. Este fracaso traerá consigo unhas consecuencias moi graves e podemos consideralo o preludio de máis ondas ou vagas de lume se non se toman as medidas adecuadas, se non se cambian as políticas para o medio rural. Señorías, Galiza non pode continuar con este modelo. Hai que tomar conciencia. Calquera parte do noso querido país de Galiza está en risco. Esta dantesca situación que se describe porque é un feito pode pasar en calquera comarca da nosa terra.
Hai que ter altura de miras e debemos tomar esta vaga catastrófica de lumes como último aviso. Non debemos tomala á lixeira. Estes lumes, esta negra sombra, ten que significar un punto de inflexión. Debe haber un antes e un despois. Señorías, ante esta situación do BNG trouxemos o plan da cinza á vida ao debate a este Parlamento. Este plan non se limitaba só a unha proposta para reconstruir o que o lume destruiu, senón que busca transformar o modelo de monte e o rural galego. Polo tanto, este plan era unha proposta que non pretendía ser un documento pechado, senón a base dun debate amplo e plural para acordar unha estrategia de país fronte aos lumes e por un rural vivo e con futuro. Un documento con uns obxectivos e unhas medidas claras e concisas. Señorías, o plan da cinza á vida é algo máis que unha simple proposta de voluntarismo. É unha proposta para tomar decisións que podan evitar ese futuro desolador para a nosa terra, para Galiza. Un futuro que será moi complicado se non se toman e se non se fan os cambios e non se toman as medidas oportunas para que haxa unha aposta de xeita claro polo rural. Polo tanto, ese plan da cinza á vida implicaba propostas concretas e precisas, máis de 50 propostas para cambiar o futuro rural deste país. Propostas encamiñadas e dirixidas a un monte multifuncional e diverso, con a aprobación dunha moratoria indefinida por eucalipto. A superficie ocupada por esta especie pirófita excede por moito a que figura no Plan Forestal de Galiza e hai que porlle coto. Un desenvolvemento multifuncional do monte, con proxectos que atendan aos sistemas de pastoreo, gandería extensiva do monte, a produción de madeiras de calidade para a segunda transformación e o aproveitamento de outros produtos do monte. Priorización e incremento das axudas ás zonas de montaña que utilicen o monte e as terras abandonadas como base da súa explotación gandeira ou agraria. Unha revitalización económica e social para un novo modelo de desenvolvemento rural, con incentivos económicos nas zonas de baixa densidade poboacional, unha mellora do financiamento dos pequenos concellos, unha mellora da dotación de servicios e equipamentos básicos da sanidade, educación, atención á infancia, dependencia, un plan de emprego verde dotado con 50 millóns de euros. Por suposto, unha prevención estrutural e unha resiliencia, máis e mellores actuacións políticas de prevención, blindar as vivendas fronte ao lume, establecendo franxas de protección a casas e núcleos de 100 metros e creando un fondo extraordinario por parte da Xunta de Galicia para executar esta medida. Señorías, por desgraza para este país, a resposta do Partido Popular foi a de sempre. Xa se imaxinan cal foi. Non. Non a cambiar o modelo, non a recuperación rural, non e non. Tampouco é que fixeran outras propostas alternativas. Bueno, sí, hai unha proposta alternativa que sí que fixeron, máis eucalipto. Propor unha moratoria trampa que permita seguir inzando o noso país de eucaliptos. Esa é unha proposta a única que presentaron. Nin tan siquera a única proposta que fixo aquí, dende este estrado, o señor Rueda, na súa comparecencia no Parlamento, que era de encargarse do mantemento das faixas secundarias, esas que están en torno dos núcleos dos concellos de menos de 10.000 habitantes, pois nin tan siquera esa proposta do presidente Rueda figura na lei de acompañamento, nin, por suposto, na proposta dos orzamentos do ano 26. Parece, señorías do Partido Popular, que se queren volver atrás. Parece que xa non lles interesa esa proposta que fixeron aquí demagóxicamente dende esta tribuna. Señorías, respecto á proposta do Grupo Socialista, indicar que é unha proposta que nos parece un pouco insuficiente e pouco ambiciosa. Entendemos que se debe concretar máis e, sobre todo, tendo en conta que estamos en período de elaboración do orzamento. E tendo en conta eso, pois con máis razón que se debe concretar. De todos xeitos, esperamos que a Xunta do Partido Popular e o Grupo do Partido Popular presente neste debate no Parlamento e que cumplan
é que se aprobe nese prazo e se cumpla que nese prazo de 3 meses se traiga unha proposta real para debatir neste Parlamento para darlle unha nova saída ao noso país, ao noso rural, que ten que tela, porque senón, dende logo, pola situación e polo que vamos, non é a forma máis adecuada para resolver un problema que acaba de comezar e que vimos neste verán, pero que pode ser un problema moi grande para a supervivencia deste país no futuro. Nada máis e moitas gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Rodríguez Conde. Gracias, presidente. Boas tardes, diputados e diputadas. Moi ben, despois de escoitar os distintos grupos parlamentarios con respecto a esta iniciativa, tamén despois de escoitar a mañán a conselleira, e tamén hoxe un día que podemos falar que de escoitar sobre o monte galego e sobre o rural galego, que se trouxeron varias iniciativas en ese sentido. Estou máis convencido de que o Goberno da Xunta de Galicia vai polo camiño correcto nesta materia. Porque o futuro do rural galego depende dunha ordenación do territorio moderna, equilibrada e eficaz. Podemos comprobar que a liña que define o modelo galego é a armonía entre economía e ecoloxía. Queremos un territorio preparado para facer fronte aos incendios forestais. Fronte que vostedes nos expoñen hoxe aquí, direilles que a Consellería de Medio Rural vén de presentar os seus orzamentos para o ano 2026. Sí, orzamentos. Supoño que o Partido Socialista, esa palabra de orzamentos, de presentalos en tempo e forma, pois non vai moito con eles. Seus seguidores, os do Bloque Nacionalista Galega, van tamén con eles. Por aportar un dato, estes orzamentos de medio rural para o ano 2026 son os máis altos da historia cos que se pretende seguir impulsando a ordenación e a defensa do territorio e o fomento do sector agroforestal. Por iso se reforza tanto os medios de extinción como especialmente os de prevención. Un claro exemplo, que hoxe se estuvo falando bastante sobre eles, son a limpeza de faixas, unha das grandes apostas deste goberno galego pola ordenación do seu territorio e contra o lume. O convenio de xestión de biomasa nas franxas secundarias, en colaboración ca FEGAM e con SEAGA, duplica o seu orzamento e chega ata os 25 millóns de euros para apoiar, como non podía ser de outra maneira, aos concellos no labor de manter limpo os perímetros pegados ás aldeas. E vou seguir aportando datos con respecto á prevención, señorías, porque o compromiso con esta reflíctese tamén nas cifras. Galicia destina máis de 75 millóns de euros á prevención de incendios forestais, case 25 millóns máis que no exercicio anterior. No ámbito da extinción, que tamén é importante e necesaria, como podemos comprobar durante este verán, o investimento acada algo máis de 40 millóns de euros. Deste xeito, o orzamento da Dirección Xeral de Defensa do Monte para tarefas de prevención e extinción ascende a máis de 116 millóns de euros, dos que os 64,9 se destinará á prevención. Polo cal, señorías, Galicia aposta por un modelo de xestión integral, ordenación forestal, prevención activa e innovación. Apóstase por un rural que xere emprego e coide o medio. Así, o orzamento total dedicado a protexer o monte ascenderá no ano 2026 a 213 millóns de euros, un incremento do 17,7% respecto ao anterior. E si, concordamos con vostedes, non vai ser todo que non, como fan os do Bloque. Si, concordamos con vostedes. Si, pasa por un futuro de diversificar o monte galego
Este Goberno aposta pola prestación de especies autóctonas, pola recuperación dos outos tradicionais e as coníferas. Destacamos os 8 millóns de euros destinados á loita contra a praga e a enfermedades, especialmente, como todos sabemos, no piñeiro, o que supón 4,8 millóns máis que no 2025. Ademais, destínanse 3,2 millóns ás restauracións das zonas afectadas nesta vaga de lumes deste verán, estando xa executados, xa gastados, máis de 1 millón de euros, sempre priorizando a recuperación ambiental e a avaliación da rexeneración natural. A isto hai que sumar as indemnizacións tanto no eido forestal como no agrogandeiro que xa están en marcha. Vostedes fan mención na súa iniciativa a que o actual modelo da Xunta de Galicia segue a centrarse na extinción e na prevención. Señora da Costa, eu creo que despois de haber escoitado a conselleira e ao resto dos compañeros que estiveron aquí expresando a política forestal de Galicia, creo que isto non é correcto. Pero, bueno, así cada un con él. Os profesionais do Servicio de Prevención de Incendios Forestais da Xunta de Galicia realizan tarefas de prevención durante todo o ano, realizando tarefas de extinción claramente cando son necesarios. E aquí, falando de prevención, vou a facer unha mención pois ao compañeiro Miguel Fidalgo, que no seu día, neste mesmo atril, decía que o Partido Popular, o PP, era o partido da pesca. PP, partido da pesca. Se me vai a permitir, con respecto tamén ao que tiñemos en fronte, que eran o das chistorras, se non me equivoco, e tamén os radicais do non. Pois eu vou a dicir que tamén o Partido Popular, o PP, é o partido da prevención. PP, partido da prevención. Veñen falando tamén na súa iniciativa, e así os puxo a diputada Rodríguez das Costa, de contratos temporais nas brigadas, de traballos limitados a poucos meses o ano. Eu, cando escoito, como escoitei aquí e leo estas iniciativas, eu creo que viven nun mundo paralelo, pero non real. E vou explicar por qué. O único partido que fixo políticas de avance, de mellorar as condicións laborais do persoal foi o Partido Popular. Nos gobernos deste goberno, en gobernos anteriores, foi o Partido Popular o que fixo e levou adiante esas políticas de mellora laboral. E se demostra que a estabilidade, 2/3, hoxe se falou aquí do personal, 2/3 do seu persoal traballa todo o ano na administración pública, señorías, e un tercio este ano traballou 8 meses e para o ano que ven traballará 9. E hai que comparalo cando vostedes gobernaban, claramente. Por qué? Porque ao que iríamos. Cando vostedes gobernaban había sobre 1.600 operarios durante o ano, pero non traballaban todo o ano. Había brigadas de 12 meses e brigadas de 9. E no verán entraban 3 meses con contratos de SEAGA por obra ou servicio. Esa diferencia entre uns e outros, o que apostan pola estabilidade e o servicio público e os que non. Deixando ahora ao lado o sector forestal, a Consellería de Medio Rural centrará os seus esforzos en apoiar unha agricultura e unha gandería sostibles, innovadoras e rendibles. No ano 2026 manteránse as axudas á modernización de explotacións e o impulso da remuda xeracional con 24 millóns de euros, así como outros 19,6 para a transformación de industrias agroalimentarias, que inclúen por primeira vez unha liña verde con máis de 3 millóns de euros. Continuando ca ordenación do territorio, no ano 2020, rematáronse 34 concentracións parcelarias que abarcaron máis de 22.600 hectáreas e beneficiaron alrededor de 18.000 propietarios. Ademais, dende o ano 2021, decretáronse 29 novas concentracións impulsadas pola Lei de Recuperación de Terra Agraria. Precisamente en canto aos procedementos de reestruturación parcelaria, a Xunta de Galicia conta cun orzamento para este ano 2026 de 16,7 millóns de euros, casi 4 máis que o ano 2025.
Cando vostedes tamén falan do deseño de políticas forestais adaptadas ao cambio climático, decirlles que a planificación forestal está garantida gracias ao Plan Forestal de Galicia 2021-2040, que xa superou con obxectivos a ordenación do ano 2035, pasando das 117.000 hectáreas a máis de medio millón de hectáreas ordenadas. A cadea Monte Industria supón o 1,8 do PIB galego. Penso, e xa vou rematando, presidente, penso que despois de toda esta exposición de datos e feitos, quedándonos moitos por nomear, queda máis que probada e demostrada a implicación do Goberno da Xunta de Galicia coa xestión forestal e a ordenación do territorio. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Agradecer ao BNG a súa posición. Señor Conde, voulle a dar un só exemplo do abandono que sufre Galicia ante os incendios forestais. Valdeorras. Alí sufrironse consecuencias do maior incendio da historia de Galicia, con máis de 30.000 hectáreas arrasadas nos concellos do Barco, da Rúa, de Petín, de Larouco, de Rubiá, de Vilamartín de Valdeorras, terras enteiras devastadas, montes reducidos a cinza e aldeas que foron arrasadas. Creo que vostede coñece San Vicente de Leira, non? Ben, pero agora, despois das lapas, chega a segunda traxedia, a contaminación das captacións de agua, o arrastre de cinza, a terra que chega, esa terra que chega aos ríos, aos regatos, e a degradación das fontes de abastecemento, que deixan sen seguridade nin estabilidade o día a milleiros de veciños. E todo isto, señor Conde, porque a Xunta non fixo o que tiña que facer, que era actuar de inmediato no terreno queimado, consolidar os solos, crear barreiras naturais, protexer as zonas de captación e acompañar os concellos na recuperación. Os alcaldes e as alcaldesas lo advertiron dende o primeiro día. Os socialistas o pedimos tamén neste Parlamento, pero a conselleira de Medio Ambiente preferiu mirar para outro lado, deixar pasar o tempo e, cando chegou o desastre, botarlle a culpa á Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Iso sí que é un exercicio de escapismo político, porque mentras se escuda en competencias, a Confederación, como decía esta mañá, leva traballando dende agosto de 2000, con 17 brigadas de 5 componentes cada unha, un total de 85 profesionais, 12 brigadas en Ourense e 3 en Lugo, que van a seguir durante 5 meses máis protexendo manantiais, estabilizando solos, etc. Esa é a diferencia. Mentras vostedes se justifican, outros traballan. E o máis grave é que os concellos, todos, gobernados por Partido Popular, por o PSDG, por o Bloque Nacionalista Galego, por independentes, están pedindo todos o mesmo: axuda, coordinación e actuación inmediata. E vostedes que fan? Ninguna soa medida, ningún plan integral, ningún apoio real aos que están ao frente do problema. Enviaron a Vilamartín 20 voluntarios que os deixaron ali para que o alcalde os dirixira nas actuacións. Así actúa a Xunta de Galicia. Son os alcaldes e as brigadas municipais e os propios veciños que están limpando os regatos, levantando diques de contención con palla, muros de pedra e pequenas barreiras naturais para frear a erosión e a contaminación da auga. E como dixo o alcalde do Barco de Valdeorras, Aurentino Alonso, dixo: o lume pasou, pero os danos seguen. A xente ve como a cinza chega ás traídas e non hai ningún só apoio nin coordinación da Xunta. Estamos sós. Eso decía o alcalde do Barco de Valdeorras. Esa frase resume a perfección o que está a pasar. A soidade dos concellos ante a inacción da Xunta de Galicia. Señorías do Partido Popular, díganlle a conselleira de Medio Ambiente que en Galicia faltou goberno. Faltou planificación, faltou prevención e, por desgracia, sobrou autocomplacencia. Porque o que pasa en Valdeorras necesita
porque o que aconteceu non necesita excusas nin culpables, pero sí responsabilidades, cooperación e compromiso real. Sexan leais co país, xa remato, posto que eficaces xa non van a ser. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Daniel Castro, sobre a demanda dirixida ao Goberno galego co obxecto de que aumente, en consenso coas universidades públicas galegas, as plazas para o maestrado universitario en formación do profesorado. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Popular para formular a proposición non de lei. Ten a palabra o señor Castro. Pois, grazas, presidente. Boa tarde a todos e a todas. A verdade é que pasou o tempo bastante, xa queda lonxe Bolonia, o plan, as manifestacións. A mí non me colleron, pero, bueno, ainda era moi rapaz. Pero tamén queda lonxe todo aquilo que xa dicía o BNG na época, no 2008, no 2009, que ese plan, sobre todo, por riba de outra cousa, o que ia supoñer era a mercantilización da universidade pública, e o resultado, que tivo moitos, a maioría negativos, é que, entre moitas outras cousas, a día de hoxe, a moitos mozos e a moitas mozas soenlle certos nomes moito máis que antes. Soenlle moito máis Universidade Internacional de La Rioja, soalles Universidade Antonio de Nebrija, Universidade Isabel I, Universidade CEU San Pablo, entre moitas outras, podería dicir fácil 10 ou 15 máis. E todo isto débese a que cada vez máis mozos e máis mozas deste país lle teñen que pagar, directamente pagar, unhas cifras absolutamente escandalosas a estas universidades privadas para poder cursar o coñecido polo nome Máster de Formación do Profesorado. E eu xa directamente, por abrevialo un pouco, xa lle pregunto a toda a Cámara, pero en concreto que xa que están moi faladores os deputados e deputadas do Partido Popular, canto creen que custa este máster? Canto creen que vale? Non me dá unha cifra, Porque se o saben así por dentro, e non o queren dicir, a vostedes parecelles normal que cando o soldo anual medio dun menor de 25 anos neste país é de apenas 20.800 euros, parecelles normal que haxa rapaces e rapazas deste país pagando 6.000, 8.000, 10.000, 12.000, 13.000 euros, 13.000 euros por o máster de profesorado porque non hai suficientes prazas públicas. Parecelles normal que haxa xente que teña que pagar a metade do seu salario anual nun máster porque non ten as prazas públicas suficientes para facelo. Eu creo que normal non é. Non é normal destinar a metade do teu soldo para un máster que estás obrigado a facer se queres exercer esa función pública. Pero, por ser claros, se non aumentan as prazas en diálogo cas universidades, van seguir arruinando a moitos mozos e a moitas mozas. Porque xa me dirán, como se pagan 10.000 euros cos soldos que hai, e se pagan 500 euros polo aluguer, e tes que facer vida, e tes que pagar transporte, e tes que pagar gasolina. Como se fai? Como se xera aforro? Como se aforra algo a fin de mes? Estas cifras son de todo menos normais. E estamos asistindo a un exemplo evidente de que todo aquilo que ian traer os másters de máis especialización, máis capacidade, máis coñecementos, eu non sei se o trouxeron, pero que o trouxeron sobre todo foron máis ganancia das universidades privadas. O ano pasado xa, en 2024, a nivel xeral e a nivel estatal, por primeira vez na historia, o número de prazas nas privadas superou o número de prazas na pública en canto aos másters. Isto é unha auténtica burrada, se o pensamos noutros sectores da educación. O 50,3% fronte ao 49,7%. Pero aínda máis burrada, se soamente 10 anos antes, esa cifra estaba no 32,5%. Hai 10 anos, só o 32,5% das prazas eran privadas, nos másters en xeral. Entón, que pasou? Fíxose maxa ou que pasou? Pois o que pasou é que se viu un negocio, e claro, se temos ademais gobernos do PP
que asfixian financeiramente universidades públicas. Pois moitas empresas, moitas universidades privadas viron a súa oportunidade para ofrecer as mesmas titulacións, que non o mesmo coñecemento, que quede dito, as mesmas titulacións, e gañarse e forrarse, porque é un negocio redondo. E logo, xa que vamos dicir, se tes Ayuso, se tes Bonilla, se tes Ruedas e se tes Feijóos, que che aplanan e che dan a alfombra vermella para poder instalarte en cada unha das comunidades autónomas. Pero ainda máis, se falamos en concreto dos másters habilitantes, como este de que estamos a falar hoxe, de profesorado, as cifras son moito peores. As cifras son moito peores, porque as últimas cifras que temos é que do total de prazas estatais, 23.000 prazas son públicas e 40.000 son privadas, 23.000 frente a 40.000. Que diríamos se o total de prazas na secundaria fose nestas cifras? Estaríamos alarmadísimos. Entón, por que o permitimos nos másters? Cando encima estamos falando duns másters habilitantes que son obrigatorios. E aquí podemos entrar un pouco na ideoloxía de comprou no que traballo lle vai dar, pero o que pasa é que moita xente non o pode comprar. Moita xente non pode gastar 7.000 euros nun máster, 8.000, 12.500, 13.500 euros nun máster, nun ano. Non pode. Entón, o que comprou non, pois quedase na casa, na TVG, ou nos gobernos que compra o Partido Popular, pero deso teremos outro día. Sobre todo, cando estamos falando de universidades privadas, que o que lles move é a usura, pura e dura. Porque ano a ano están subindo os seus prezos e poden subilos porque non se fai nada ao respecto. Cada ano son máis caros e poden seguir gañando máis porque non teñen contra quen competir, porque non hai máis prazas públicas. Mais aínda, cando sabemos, a pesar das dificultades que hai neste país para obter datos propios galegos, que en torno a 3 de cada 4 alumnos e alumnas deste país quedan sen prazas, solamente calculando as prazas públicas e a oferta pública galega que hai. Os que solicitan e as prazas públicas que hai. 3 quedan fora. É unha absoluta animalada. Temos que preguntar como permitimos estas cifras. En ningún outro sector da educación as permitiríamos. Como podemos permitir que un máster que é obrigatorio, se alguén quere exercer unha profesión regulada no Estado español, na maioría dos casos teña que pagar unha absoluta millonada para posteriormente opositar? Porque ademais teña unha cousa clara, o prezo dos másters na privada non vai deixar de subir. Iso está claro, é o negocio perfecto. Teño un goberno amigo nunha comunidade autónoma que asfixia financeiramente as universidades públicas, logo deixame a alfombra vermella para poder instalar as miñas universidades privadas, a pesar de que non cumpre os criterios da legislación autonómica, dá igual, e logo non lle deixa competir en pé de igualdade as públicas contra min, pois win-win, como se sabe dicir. E vamos a instalar máis universidades privadas, e xa se está comezando a ver en Galiza, cada vez con máis forza. Estamos vendo en Santiago, en Vigo, na Coruña, CESUGA, Universidade Intercontinental de la Empresa, etcétera, etcétera. Entón, por resumilo xa, nesta proposta do BNG, queremos propoñer, eu creo que algo tan sinxelo e entendible, como que os mozos paguen 600 euros polo máster, e non 6.000, nin 7.000, nin 8.000, nin 12.000, nin 13.500. Eu creo que é de puro sentido común. Propoñemos que o goberno deixe a un lado a guerra contra as universidades públicas, eu creo que absolutamente triste e penosa, como se está vendo nos últimos días, absolutamente triste e penosa, e dialogue con elas para ofrecer máis prazas no mestrado de profesorado. E vostedes, señores do Partido Popular, e señores e señoras do Partido Popular, pois terán que decidir se prefiren que cada día os alumnos e alumnas deste país vayan coñecendo máis a Universidade CEU San Pablo ou a Universidade Nebrija e menos a USC, a UDC ou a UVigo. Alá vostedes. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Vázquez Suárez. Moitas gracias, señor presidente, e moi boa tarde, señorías. Mire, señor Castro, se te rueda que o que temos en Galicia, educación gratuita,
dende infantil ata a universidade. Iso é o que ocurre se te rueda. Sí. A primeira é a única comunidade autónoma de todo o Estado español. Pero, bueno, en fin, o que ven a propoñer hoxe o BNG é exactamente a liña de traballo que dende o Grupo Popular se ven defendendo e impulsando nos últimos anos, así que benvida sexa a coincidencia. Coincidencia no fondo, non na forma, porque, señor Castro, as prazas non as limita a Xunta de Galicia, e vostede o sabe perfectamente. Son as universidades as que propoñen o número de prazas en función da súa capacidade docente. Isto non o di esta diputada, isto o di quen vostede sabe que o di. Precisamente por iso, dende o Partido Popular, propoñemos unha emenda que na primeira parte di que o Parlamento Galego insta a Xunta de Galicia a solicitar en diálogo coas 3 universidades públicas galegas o aumento no número de prazas. Efectivamente, compre lembrar que o mestrado en profesorado é unha titulación habilitante, que é un requisito indispensable para acceder ao corpo docente tanto de secundaria, de formación profesional, bacharelato e escolas oficiais de idiomas. Por iso, garantir, lóxicamente, unha oferta suficiente de calidade é un obxectivo esencial da política educativa galega. Hoxe en Galicia temos alrededor de 800 prazas para este mestrado e o Goberno galego leva moito tempo analizando ese desaxuste que hai entre a demanda e a oferta de prazas, un desaxuste que, por certo, non é só exclusivo da Comunidade Autónoma de Galicia, senón que é común a todo o Estado español. E isto que provoca? Pois provoca dúas consecuencias claras. Por unha banda, o incremento das matrículas nas universidades privadas e, pola outra, a escaseza de perfis profesionais moi específicos, mentras noutras áreas hai exceso de titulados. O conselleiro de Educación precisamente reuniuse recentemente co reitor da UNED en Madrid para trasladarlle unha proposta concreta de aumento de plazas na modalidade a distancia en Galicia. E tamén, lóxicamente, mantén un diálogo permanente coas 3 universidades públicas galegas para acordar un incremento equilibrado e sostible da oferta, especialmente nas áreas con máis necesidade, que son física e química, matemáticas, informática, tecnoloxía de máquinas ou tecnoloxía de sistemas. E, señorías, xa en febreiro deste ano, o Grupo Popular presentou nesta Cámara unha iniciativa na que se instaba a Xunta a reforzar precisamente esa colaboración coa UNED para incrementar a oferta de prazas a distancia deste mestrado, que é a nosa segunda parte da emenda. É dicir, señor Castro, o Partido Popular non se incorpora hoxe a este debate. Levamos moitos meses traballando nesta dirección con propostas concretas. E agora ben, este debate non pode limitarse só á cantidade de prazas. Debemos falar tamén de calidade e da adecuación da formación á realidade do sistema educativo. Por iso, o Goberno galego tamén pediu ao Goberno central que actúe en dúas frontes. Unha, para axustar a oferta das facultades á demanda real do sistema educativo e, por la outra, mellorar a formación e as competencias do profesorado, revisando tamén uns temarios totalmente desactualizados e desconectados do que é a realidade dos centros de ensino. E, señorías, falando de universidades, tamén quero facer unha reflexión. Precisamos institucións académicas centradas no seu labor docente e investigador. Vímolo estes días cando a UDC decidiu sustituir a bandeira de España pola bandeira palestina. Dende o Grupo Popular, por suposto, respetamos todas as causas xustas, respetamos a liberdade de expresión, pero defendemos con firmeza que as universidades deben manter a súa neutralidade institucional e centrarse na formación e na excelencia académica. E falaba aí un momento de respeto. E tamén falando de respeto, gustaríame facer outra reflexión. O que vivimos nesta Cámara nas últimas sesións e mesmo nas redes sociais de algunha deputada é algo inaceptable. Que unha deputada do Partido Socialista insinúe que un deputado do PP ten secuelas mentais por ter padecido a COVID, que un presidente
que un alcalde presidente da Deputación de Lugo en concreto se refira a unha compañeira desta Cámara dicíndolle que a mocidade é unha enfermidade que ten cura e que unha diputada do Bloque Nacionalista Galego chame ao Grupo Popular panda de psicópatas. Isto non son bromas, nin ironías, son insultos, son ataques persoais e son unha vergoña para esta Cámara. Ridiculizar a quen sufriu unha enfermedade grave é inhumano. É, ademais, unha auténtica barbaridade, porque todos sabemos cales son as consecuencias da COVID, con secuelas reais que poden ser tamén cognitivas e neurolóxicas, que afectan ao desenvolvemento mental e a calidade de vida de moitas persoas. Facer burla diso é facer burla do sufrimento de milleiros de galegos e galegas. Decirlle a unha deputada moza que a xuventude é unha enfermidade que ten cura non é ningunha broma. É o reflexo do que o PSOE pensa da mocidade. Esta frase encerra un desprezo profundo, unha visión anticuada e elitista da política, como se ser novo fose un defecto e non unha oportunidade. Nós pensamos que é unha oportunidade. E xa que dicir de chamar panda de psicópatas a un grupo parlamentario completo, algo que sobrepasa absolutamente todos os límites da educación, da decencia e da ética democrática. É unha mostra de intolerancia, de odio e de absoluta falta de respeto cara a quen pensa diferente. Dende o Grupo Popular non imos aceptar ningún insulto máis, porque cando se insulta a un deputado, insúltase a todos os galegos que o elixiron democráticamente. E cando se degrada tanto o debate, o que se debilita non é o PP, é o propio Parlamento de Galicia. Pero, bueno, cada un o seu. Nós seguiremos facendo política con respeto, con argumentos e con valores. E, por suposto, sin risas, porque estou falando dun tema que creo que é bastante serio. Pero, bueno, vostedes sigan rindo, dá igual. Porque a política é un exercicio de contraste, non de desprezo, é un servicio público, non unha agresión persoal. E, como lle decía ao inicio, señor Castro, con ese tal Rueda, única comunidade autónoma dende infantil ata universidade gratuita, 15 anos coas tasas universitarias conxeladas. O resto xa lle deixamos a vostede. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista. Señor Bouza. Gracias, presidente. A verdade, señorías, que ter que escoitar aquí que se ven a degradar o Parlamento cando unha diputada que ven a falar dunha proposición non de lei que fala da universidade, o único que fai é non falar xustamente do contido da iniciativa, iso si é degradar ao Parlamento. Degradar con insultos que escoitamos permanentemente neste hemiciclo e si, persoais. Polo tanto, non veñan a dar leccións vostedes de degradar ao Parlamento. Por favor, pídolles por favor que non veñan vostedes a dar leccións aquí de nada, e menos de insultos persoais. Ben, eu si vou a falar do contido desta iniciativa, porque é xustamente para o que vimos aquí a debatir. E vimos a tratar unha cuestión que efectivamente xa se puso de manifesto que xa foi abordada no mes de febreiro, xustamente neste mesmo Parlamento. O día 27 de febreiro de 2025, o Partido Popular, evidentemente, dirixíase a unha institución que non era galega para exixir algo, claro, como non, como fai no 80% das solicitudes que fai, como xa vimos estes días na prensa, non? Como todas as solicitudes que presenta o Partido Popular no Parlamento galego para dirixirse, como non, ao Goberno de España, porque esa é a política que fai o Partido Popular para defender Galicia. Ben, pois vimos como ese día, o 27 de febreiro, se presentaba esa iniciativa por parte do Partido Popular e se presentaba unha emenda por parte do Partido Socialista. Xustamente unha emenda que se recollía
e que, polo tanto, conlevaba a que aprobáramos esa iniciativa por unanimidade, 27 de febreiro de 2025. Que se engadía nesa proposta inicial? Pois xustamente o que hoxe debatimos. O Parlamento insta a Xunta de Galicia a reforzar os lazos con colaboración coa UNED, pero engadíase, a raíz da nosa emenda, así como buscar promover que as universidades públicas do sistema universitario galego incremente a súa. Iso foi o 27 de febreiro. E a pregunta é, que fixo a Xunta de Galicia durante todo este tempo para traballar nesa liña? Porque está moi ben que nos veña aquí a deputada do Partido Popular a decir que o conselleiro mantén reunións periódicas. Está ben, que manteña reunións periódicas. Co da UNED non. Co da UNED ten reunións puntuais para abordar temas puntuais. A pregunta é, mantivo reunións puntuais para abordar este tema cos reitores de Galicia, o conselleiro de Galicia, de Educación de Galicia, da Xunta de Galicia? É que a verdade é que xa empeza a rozar o ridículo a cuestión permanente que temos que vir aquí no Parlamento dos galegos e galegas a escoitar soamente ao Partido Popular atacar por atacar ao Goberno de España. E polo tanto, xa que supostamente se fixo todo ese traballo, de nada sirve que hoxe veñamos a debatir unha cuestión que aprobemos por unanimidade se despois a Xunta de Galicia non vai a facer nada. Porque nunca ten competencias. Eu o que non entendo é para que o Partido Popular quere gobernar en Galicia. Porque despois, cando lle chega a hora de remangarse e traballar, di que nunca ten competencias, ou son os concellos, ou é Pedro Sánchez, ou se non serán os reitores, as universidades, nunca teñen nada que facer. É que entón non entendo para que queren gobernar. Estaría ben que non o explicaran. Fagan as súas propias funcións, para iso realmente vostedes foron escollidos, pero non se fachendean tanto de que gañaron as eleccións. Pois exerzan as súas funcións. E xustamente por iso, nos hoxe podería parecer que estamos reiterando ou repetindo este debate, pero nos parece acaído, a verdade. Evidentemente vamos a sumarnos a esta proposición de lei e imos a apoiala, porque nos parece moi importante, porque falamos de modelo, como sempre. Falamos de modelo público e modelo social. Porque non soamente as persoas que teñan recursos para poder pagarse un mestrado que é habilitante para poder desenvolver unhas funcións tan importantes como de profesorado, son os que poden realmente acudir a eses mestrados. E por iso hoxe esta iniciativa o que pide algo lóxico é que as universidades públicas de Galicia o que teñan é un aumento das prazas para que teñamos máis profesorado que non teña que marchar incluso da nosa comunidade autónoma para poder desenvolver esas funcións. Cantos debates non temos aquí do profesorado que nos fai falla e da necesidade que temos dunha boa formación. E, polo tanto, o que temos que traballar tamén é na formación previa que van a ter esas persoas. E por iso as universidades públicas o que teñen que garantir é que haxa plazas suficientes para que a xente poda acceder. E que non queden á marxe todas esas persoas que por cuestión de renta non poden acceder. Pagar 5.000, 8.000 ou 10.000 euros por un máster, por desgracia, é o que teñen que facer a propia mocidade galega se quere ter que concorrer, pero a semipresencialidade dun máster non solamente temos que quedarnos con que é a propia UNED a que o ten que facer, porque non podemos apostar porque faga a propia Universidade Galega. Pero por que temos que recurrir ao que faga a UNED? Que pasa? As nosas universidades non o poden facer. Por que non o poden facer? O Conselleiro de Educación está falando diso coas universidades galegas? Ou soamente lle pon os deberes ás universidades galegas? E a verdade é que é lamentable ter que vir aquí a escoitar como unha deputada do Partido Popular viu a faltarlle o respeto á Universidade Pública de Galicia como é a Universidade da Coruña. É lamentable. Se vostedes exixen respeto, respeten as institucións do noso país. Respeten a Universidade da Coruña, respeten as universidades de Galicia. E respeten, sobre todo, esa autonomía que aquí din que teñen para poder aumentar os mestrados, pero que vostedes non lles recoñecen para as propias decisións en liberdade que toman. Polo tanto, a liberdade se exerce e a liberdade se respeta. Pero non se ven aquí a criticar cunha man e se ven a dicir coa outra que é liberdade toda, pero que mal o fixeron. Respeten as universidades e respeten, polo tanto, con maior financiamento para que a universidade pública poda desenvolver todas as súas funcións e poida aumentar todas estas prazas que son tan necesarias. Cando o 70% datos que estamos coñecendo teñen que renunciar a poder estudar nunha universidade pública, claro que o Parlamento galego e, sobre todo,
a Consellería de Educación e a Xunta de Galicia ten que estar preocupadas por este tema. E que a cuestión é que despois de meses de ter aprobado por unanimidade esta Cámara esta cuestión, seguimos sin ningún avance. Esa é a conclusión que hoxe podemos sacar. Meses despois, a Xunta de Galicia non fixo nada, como sempre. Porque, sí, ríanse, é que a verdade é que é para rir, pero é que os mozos e mozas que non poden pagar un mestrado aquí na nosa comunidade autónoma non se poden rir, o que teñen que facer é chorar. E ao mellor lle fai moita gracia que os mozos e mozas de Galicia o que teñan que facer é chorar por non poder continuar os seus estudos de mestrado, pero a mí non me fai nin pizca de gracia. O que me dá é moita lástima é que a Xunta de Galicia, en vez de rir, non faga o seu traballo, que iso é o que tería que facer, en vez de vir aquí a rir. Por lo tanto, polo que temos que traballar é porque o sistema universitario sexa público, pero público forte, accesible, e que todos e todas realmente podan desenvolver os seus estudos na nosa universidade, na que todos e todas queremos aquí na nosa terra. E, por suposto, a Xunta de Galicia o que ten que facer é traballar da man das universidades para que todos eses mozos e mozas non teñan que marchar con esa maleta que lles daba Feijóo para que tiveran que renunciar a quedar na súa terra, non só para traballar, senón agora tamén para estudar. E, polo tanto, concluo con algo que cundiu moi ben cando nos o presentamos, que pedimos a gratuidade das primeiras matrículas na universidade, e ao final o señor Rueda o fixo. Pero a proposta, sí, o poden reivindicar, pero quen o propuxo foi o Partido Socialista, sí, doelles, pero é a realidade, o presentou o Partido Socialista e despois o señor Rueda sumouse ao carro, pero benvidos, a ver se agora tamén se suman, pero en vez de vociferar, por que non se suman á proposta? Súmense á proposta, a gratuidade tamén dos mestrados, da primeira matrícula dos mestrados. Agardo, señorías do PP, que deixen os berros e que se sumen ás reivindicacións da mocidade galega, que non nos van a atemorizar polos seus berros, señorías do PP. Moitísimas grazas, señor presidente. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Castro. Grazas, presidente. Antes de nada, agradecer o voto positivo do Partido Socialista. Ben, señora Vázquez, falando de respecto, aquí unha hiena do clan de hienas ten algo que dicirlle, así de claro, unha pregunta. Para que queremos a Trump se temos o Partido Popular de Galicia? Para que, Porque este ataque ás universidades públicas sin ningún tipo de sentido é que non o entende ninguén. Ou seja, non lles molesta que a Universidade da Coruña lles estea a dicir que non, ca falta de financiamento non teñen cartos nin para o gasto estrutural. Non lles molesta nin que os 3 reitores das universidades públicas deste país lles desmintan que están dedicando 1% do PIB ás universidades, ao orzamento das universidades, que están dedicando só o 0,6 ou o 0,7. O que lles molesta é que unha universidade pública pendure unha bandeira dun país que está sufrindo un xenocidio. Iso é o que lles molesta. Iso é o que lles molesta, envolverse na bandeira española. Mentres van 70.000 mortos, que me protexe a bandeira española, porque é o que me preocupa. Non me preocupa o financiamento público, non me preocupa que as universidades non estean a dicir que case non lle poden pagar aos profesores, que está case en concurso de acreedores a Complutense polas súas políticas públicas, por dicir algo. Teño aquí uns ultras que me están interrumpindo, dígalles algo, presidente. Entón, volvan facer algaradas, volvan facer manifestacións, volvan facer roldas de prensa porque lles quitaron a amada bandeira española por algo tan sinxelo como mostrar aprezo, ou xa non vou dicir aprezo, un mínimo de humanidade, de ser persoa, ser boa persoa, non ser un mezquino de apoiar a un país que está sufrindo e segue sufrindo un xenocidio, porque xa hai que ser mala persoa, que o que lle moleste é que quiten a bandeira española e poñan a bandeira de Palestina. E, mentres tanto, da universidade pública nada, do financiamento estrutural nada. E claro, logo é moi fácil esconderse detrás de no, es que es cosa de las universidades. Como van a aumentar o número de prazas públicas se non teñen financiamento casi para pagarlle aos profesores e profesoras? É que é moi sinxelo dicir iso, é moi sinxelo. E logo, el tema, a UNED, é que anda por riba, facendo os cálculos hoxe.
Dos 690 prazas que hai na UNED a nivel estatal para este tipo de mestrado, 85 son en Galiza, 85 de 690. Do total de prazas ofrecidas neste máster, no total de prazas ofertadas deste máster, as que están na UNED son xa o 10,3%. A UNED ten que ser algo auxiliar, porque é educación a distancia, non pode ser o central. Non, claro, porque é moito máis fácil reclamar o Estado. É moito máis fácil reclamar o Estado. En cambio, a 740 que temos apenas no sistema universitario galego, vamos reclamar o Estado. Cando estamos sobrerepresentados porque do total de prazas, ademais, que ten o Estado desde a UNED, corresponde ao 12,5%, cando Galiza a nivel poboacional representa o 5,6%. Pero os deberes que os faga outro. Aquí estamos poñendo algo sinxelísimo. Non se pode axudar a que 3 de cada 4 rapaces e rapazas teñen que pagar ata 12.000 euros por un mestrado que están obrigados a facer se queren opositar. É sinxelísimo. Se queren seguir enredados con que lles molesta a bandeira de Palestina, pois espero que durman ben pola noite. Acepta a emenda? Non. Claro que non, gracias. Vale, gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Lara Méndez, sobre as actuacións que debe pôr en marcha a Xunta de Galicia para manter a viabilidade das explotacións agrogandeiras e favorecer a remuda xeracional neste sector. Non se presentaron emendas para formular a proposición non de lei. Ten a palabra a señora Méndez. Gracias, presidente. Moi boas tardes a todos e a todas. Pois hoxe o Partido Socialista ven aquí a falar de fomentar a agricultura e gandeiría extensiva, a impulsar o Banco de Terras e a que se adopten medidas que contribuyan ao relevo xeracional. Creo que é unha cuestión que deberíamos, cando menos, compartir todos e todas. E, ademais, para que queremos isto? Para que? Pois para manter o rural poboado e vivo, tan sinxelo e tan categórico. Mire, na última etapa do goberno do Partido Popular, xa só vamos facer alusión a estes últimos 16 anos continuados, porque podíamos falar dos 30 e tantos que levan no goberno da Xunta de Galicia, pero vámonos centrar só en estes 16 continuados. Tamén é certo que vostedes o que fan moitas veces é cambiar de conselleiro ou conselleira, parece que resetean, poñen o contador a cero e xa non teñen pasado. Pero se hubieran practicado isto nos últimos 16 anos, se hubieran tido en conta estas cuestións, non estaríamos a vivir estos incendios de sexta xeración que vivimos este verán. E o de sexta xeración non son porque os herdamos dos nosos ancestros, nin dos tataravós. O de sexta xeración é porque son moito máis virulentos, porque son moito máis veloces, porque son moito máis impredecibles e moito máis incontrolados. Isto débese tamén a esta máxima do cambio climático, que depende do día, apoian ou non apoian. O señor Rueda tocoulle non aceptar o cambio climático porque se foi a facer a foto a Lugo ao lado do presidente Mañueco, que está ás órdenes e o dictado do que dice de vos en políticas de incendio e de medio rural. Por tanto, hoxe o señor Rueda non lle tocou aceptar o cambio climático. Pero cal é o modelo que defende o Partido Popular? Porque nós defendemos esas pequenas e medianas explotacións, defendemos esa agricultura e gandeiría extensiva, porque, ademais, non obedece a outra cousa que atender a nosa realidade, a orografía, a dispersión e o tamaño das parcelas. Non lle gusta? Non. Bueno, a orografía, como decía, a dispersión e o tamaño das parcelas. A orografía é casi imposible de mudar, non? E, aparte, creo que non sería ni propio, porque é unha seña de identidade de Galicia. Galicia non se entendería como é sin a súa orografía, nin tería o valor que ten a nosa comunidade autónoma sin esa seña de identidade. A dispersión, difícil, poderíase atallar ou facer que se creceran nas zonas rurales e a mellor había algo máis continuado e, polo tanto, menos dispersión. Ou o tamaño das parcelas,
que sería casi o máis doado de facer, non? Pero isto demostra a incapacidade do Partido Popular durante 16 anos de resolver este problema, porque nin concentracións parcelarias que levan en algún caso décadas, en algún caso máis de 20 ou 30 anos iniciadas e sin pechar. E deses 20 ou 30 anos, a maioría son dos gobernos do Partido Popular. E mire, vamos a falar de algúns datos que a veces debuxa moi ben a realidade. Na última década se pecharon en torno ao 50% das explotacións. En 3 anos, 1.100 explotacións de leite, o que ven sendo unha explotación por día. Se está a pechar unha explotación por día. E o Partido Popular, pois, pechando os ollos e negando esta realidade. Isto, ademais, supón pois, unha reducción de casi un 40% do emprego xerado nesas explotacións. E ese emprego, aparte de xerar riqueza, que contribuye moito tamén ao noso PIB, fai que se aumente o despoboamento, fai que a xente deixe de vivir no rural. E outro dato, hai un 25% de hectáreas menos que esteñan a produción. Claro que para o señor Rueda, como só arden as pedras e os matorrales, pois vamos a sumarlle máis matorrales para que estes incendios dos tataravós pois poidan seguir propagándose. É a realidade, esas terras abandonadas teñen nome e apellido, E o nome e apellido desas terras abandonadas chamase Partido Popular e as políticas que practica o Partido Popular. Sí, sí. Sí, sí. Porque tampouco incentivamos os bancos de terras públicos, tampouco apuramos as concentracións, porque para iso hai que dedicarlle recursos económicos, pero hai que dedicarlle tempo, ganas e traballo. Tempo, ganas e traballo, que non o teñen. Pero mire, máis datos. Entre o 2016 e o 2023 pasaron de 76.406 a 41.507. Se reduciu máis dun 45% o número de explotacións. E destas explotacións, casi un 23% das existentes, das que quedan, teñen menos de unha hectárea. E só hai un 0,86% que superan as 100 hectáreas. Polo tanto, que tipo de modelo temos que defender? Que tipo de explotacións queremos en Galicia? E nós temos claro que son esas pequenas e medianas explotacións que se asentan por todo o territorio, que xeran riqueza, que xeran emprego e que, ademais, contribuyen a evitar os despobamentos. Pero se temos en conta os titulares das explotacións, o 72% teñen máis de 55 anos. E só un 3,5% teñen menos de 35 anos. Pero despois vimos aquí a sacar peito dos plans de remuda e que ben funcionan, cantos mozos se incorporan, que ben se está a facer ese relevo xeracional, pero só supón menores de 35, somos xenerosos cos xóvenes, 35 anos, pois só un 3%. A isto hai que sumarlle o precio xusto, porque están vendendo por debaixo dos costes de produción, e as explotacións galegas, por vender por debaixo destes costes, se estima unha perda de ingresos de uns 127 millóns de euros a ano. 127 millóns de euros ao ano que deixan de ingresar por estas cuestións. Pero cando pedimos ao Observatorio do Leite para que poidan ter un lugar de diálogo, de comunicación, para poder poñer en riba da mesa, pois vostedes dicen que non. Sen entrar xa nas súas composicións, que xa foi lugar de outro debate, porque aquí as mulleres, tanto defensa das mulleres tamén así coa boca pequena, porque onde hai que defendela é no DOGA. E aí, pois poucas veces se defende, porque as mulleres pasamos a ter carácter rotativo. Podemos engadirlle a xestión da PAC, os plans de mellora, os plans de incorporación e a postura incluso do propio Partido Popular na Comisión Europea con esa reducción do 20% que se lles olvida decir que é a proposta do Partido Popular Europeo que vostedes aquí piden exixencias ao Goberno Central para que defenda, pero non son capaces de trasladarlle aos seus compañeiros e compañeiras. E miren, o modelo
que defendemos dende o Partido Socialista un modelo de explotacións extensivas orientado a pastos, ganderías de pastoreo, agricultura extensiva, porque isto que permite? Permite, pois, cumprir funcións agroambientais, mantemento de pastos, conservación de biodiversidade, vertebración do rural, incorporación de xente nova, cohesión do territorio e a comunidade local, fortalecer o emprego, ou fortalecer a economía rural, evitar o despoboamento, polo que favorece tamén o mantemento de servicios de médicos, escolas, residencias, e poderíamos seguir con un largo etcétera. E tamén, o que evita son incendios. E, polo tanto, o Partido Popular é o gran culpable da situación e da ola da vaga de incendios que vivimos durante o último ano. Sí, pola falla de políticas, pola falla de políticas, porque se podería haber minimizado. Hai cuestións que non se poden evitar, pero sí se poden minimizar. E iso se debe ás políticas que se practica, e iso se debe a que modelo defendemos, e iso se debe, se temos convicción ou non convicción, de apostar polo rural. E os galegos e as galegas non olvidan tampouco, igual que os valencianos e as valencianas, por moito que ahora dimita Mazón, non lle van a olvidar a mala gestión e a ausencia de gestión, os galegos e as galegas. Remato, Presidenta. E os galegos e as galegas do rural tampouco lle van a olvidar as políticas que está realizando o Partido Popular, sobre todo o que refire a vaga de incendios sufrida este verán. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Méndez. Grupo mixto declina. Entón agora a quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra o señor Fernández Fernández. Presidenta, señorías, uns pequenos datos para contextualizar o problema do agro galego. A poboación ocupada no sector agrario experimentou en Galiza unha intensa caída nas últimas décadas, ata quedar reducida a unhas 50.000 persoas. Esta diminución veu acompañada dun crecente incremento da idade das mulleres e homes titulares das explotacións agrogandeiras. Segundo datos do Censo Agrario, só o 3,5% das explotacións agrarias galegas teñen á súa fronte unha persoa menor de 35 anos, mentres que o 72% dos titulares das explotacións teñen 55 anos ou máis de idade. En resumo, nos próximos anos xubilaránse máis do 70% dos titulares das explotacións agrogandeiras galegas, o que é máis grave, e o que é máis importante, a grande maioría a día de hoxe sen perspectivas de remuda xeracional. A situación afecta tamén a unha parte importante das explotacións de mediana e grandes dimensións. Os datos apuntan mesmamente que nos estratos de superior tamaño de produción superior aos 50.000 euros hai ao redor do 40% das explotacións cuxo titular ten 55 anos ou máis. Incluso un 10% teñen máis de 65 anos os titulares. No sector leiteiro, o máis importante na produción final agraria, bota o peche unha media dunha explotación diaria. E xa quedan no noso país, en Galiza, menos de 5.000 explotacións. Estes datos poñen de manifesto a gravidade da situación en Galiza e a importancia do problema da remuda xeracional no sector. Se falamos da superficie agraria útil, no último decenio no que vostedes, señorías do Partido Popular, levan gobernando, perdéronse máis de 50.000 hectáreas de superficie agraria útil. Galiza ten neste momento un 20% de SAU, mentres que o Estado español ten un 47%. A desertización poboacional en amplas zonas do territorio galego é xa un feito a teor dos datos. Concellos rurais nos que as explotacións agrogandeiras prácticamente están desaparecidas. Señorías, este problema das nosas explotacións traerá consecuencias nefastas en 4 aspectos. Aspecto económico, de produción de alimentos e de garantir a actividade agraria para o cal é imprescindible que haxa unha remuda xeracional.
Perspectiva social para manter o tecido nas áreas rurais. Sin explotacións agrogandeiras desaparecerá o noso rural, tal e como coñecemos actualmente. Xestión do territorio e usos da terra, cambios que provocan problemas entre os que podemos destacar o incremento de superficies abandonadas e o conseguinte risco de grandes lumes, tal e como se manifestou neste verán. E, por último, cuarto, a perspectiva ambiental. As explotacións agrogandeiras levan centos de anos no noso país e, polo tanto, temos un ambiente, unha paisaxe e unha biodiversidade fortemente entrelazada coa actividade agraria. Señorías, agora, despois deste pequeno preámbulo, pensen un momento. Recapaciten, analicen, que está ben analizar e recapacitar de vez en cando, que iso non está nada mal. Así que, señorías, que opinan do rural galego? Que lles parece o sistema agrario galego? É importante o sector agrario para Galiza? Son importantes as nosas parroquias, as nosas aldeas? Que lles parece a política agraria da Unión Europea? É acertada esta política para Galiza? Hai alternativas a estas actuacións da política agraria común? Que fai e debe facer o Goberno galego, a Xunta de Galiza, co sector agrario e forestal? Debe exercer a Xunta de Galiza as súas competencias no campo agrario? Están de acordo cas políticas da Xunta do Partido Popular para o sector agrario? Debe darlle un xiro ás súas políticas ou parecenlles ben encamiñadas? Señorías do Partido Popular, estas son dirixidas especificamente a vostedes. Cal é o seu modelo para o noso rural? Consideran que hai suficientes explotacións agrarias ou que sobran? Cara onde queren conducir o territorio da Galiza? Que futuro queren para o noso sistema agrario? Como grupo que sustentan ao Goberno galego, a Xunta do Partido Popular, que modelo de territorio queren para a nosa terra? Queren as explotacións familiares que habitan e manteñen o territorio ou macogranxas de miles de cabezas que ocupan unha pequena parte do territorio pero sen poboación? Queren parroquias de aldeas habitadas por mulleres e homes por cativos ou pretenden que a poboación desapareza? Están de acordo coa eucaliptización de Galiza? Parécelles indicadas as explotacións agrogandeiras para evitar os incendios? Como pensan solucionar a vaga de lumes que asolan Galiza como deste verán? Señorías, consideran que hai suficientes mozas e mozos no rural galego? Parécelles adecuado o número de persoas mozas nas explotacións agrarias galegas? Non sei se son moitas preguntas para vostedes, señorías do Partido Popular. Non sei se son capaces de asimilalas todas. Non sei se pensan. Non sei se algunha vez pensaron ou se fixeron estas preguntas. Por se acaso, voulles facer algunha máis. Por se acaso non lles quedou claros. Señorías que manteñen o goberno da Xunta, o goberno de Rueda, a que se dedica a Consellería do Medio Rural? Que fai polo sector agrogandeiro? Que políticas deseña e para que serven? Cara onde camiñamos con estas políticas que se aplican no rural galego? Están de acordo ca proposta da Comisión Europea gobernada polo Partido Popular Europeo de que forman parte vostedes de dedicar 800.000 millóns de euros a armas? Están de acordo con esa proposta de rebaixar un mínimo de 22% dos fundos da PAC para destinalo a esas armas? Señorías, son preguntas importantes, son cuestións de trascendencia para a nosa terra e para Galiza. Son preguntas necesarias e necesitan respostas. Señorías, que solucións traen dende a Consellería do Medio Rural para este ano 2026? Resúmense nunha concreta, moi concreta. Más eucalipto, para que lo entiendan. Proxectos contrarios ao noso territorio como Altri e máis eucalipto, para que lo entiendan. Nos orzamentos do 26, a proposta máis importante e que eclipsa todo o resto é declarar esa moratoria trampa que vai permitir seguir eucaliptizando Galiza durante os próximos 5 anos. Que gran solución para este país, para o rural, señorías do Partido Popular. Para o resto,
para a remuda xeracional, para a recuperación da superficie agraria útil, para as explotacións extensivas, para iso non hai apuro. Se acaso outra vez, outro ano, ou se acaso nunca. Señorías, se nos atendemos á proposición que fai o Grupo Socialista, vai do rural, de explotacións agrogandeiras, sobre todo extensivas, de remuda xeracional, de superficie agraria, aínda que non concreta e se queda nunha proposta xeral que non mostra exactamente as propostas do grupo. Baséase nun exercicio de voluntarismo sin ningunha demanda concreta para ese plan estratégico. Unha proposta sin ningún horizonte de presentación nin de dotación económica agora que estamos cos orzamentos do ano 26. Nese aspecto, quedase un pouco coxa a hora de indicar as súas propostas. En resumo, e dada a situación que está a padecer o medio rural galego, notase en falla un horizonte temporal para que sexan presentado dito plan. Estamos nun momento crucial, no que aínda se poden arbitrar solucións para que o noso rural non desapareza. Moitas comarcas do noso país non poden esperar máis, sobre todo nesas zonas de montaña nas que a gandería en extensivo está desaparecendo. Ten que rematar, señor Fernández. O futuro do agro galego vai de remuda xeracional, vai de explotacións agrarias, de mozas e mozos para o agro galego, vai de superficie agraria útil. E o futuro sempre son as persoas mozas e mozos, os que teñen a vida por diante, os que poden ter fillos e transformar o mundo no que vivimos. Señorías, hai que ter conciencia da situación. Galiza debe apostar polo rural. Galiza debe apostar por un rural habitado con mulleres e homes e con explotacións agrogandeiras. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Fernández. E agora a quenda do Grupo Parlamentario Popular e ten a palabra a señora Grueira Fernández. Grazas, presidenta. Xa sabemos que o papel todo aguanta. Creo que quedou bastante claro cos discursos que acaban de soltar ahora mismo o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. Veñen aquí a facerlle mala publicidade ao rural, asegurando que non hai futuro nel, que a mocidade non aposta por un proxecto de vida no rural e que a Xunta de Galicia non coida a quen coida o sector. Eu non sei se é que non pisades o rural ou non coñecedes a realidade ou non a queredes ver, quizás é iso, pero por iso vou vos a dar uns datos. Dende o 2009, máis de 5.000 mozos incorporáronse ao sector grazas ás axudas da Xunta de Galicia. Só en 2024 foron 320, máis de 130 agricultores e subvencionáronse 370 plans de melloras. Se isto non é futuro, que o é, señorías, do Bloque Nacionalista Galego do Partido Socialista? A Xunta de Galicia continuará apostando pola xuventude e polo sector. E continuará apostando pola xuventude porque a xuventude é futuro, señorías. Aínda que para o Partido Socialista a xuventude é unha enfermidade. Así o deixou claro o presidente da Diputación a semana pasada nesta Cámara. Unha vergoña. Espero que pida disculpas porque non só me está faltando a min ao respeto, senón que lle está faltando a toda a xuventude. A toda a xuventude. Pero vostedes sigan así, demostrando que non coñecen a realidade de Galicia, nin saben o que é o rural, porque, mentras tanto, a Xunta de Galicia seguirá demostrando con feitos o seu compromiso. Así o reflicten os orzamentos para o 2026, os máis altos da historia da Consellería de Medio Rural. Sí, señora Méndez, 708 millóns de euros para seguir apostando polo rural. Uns orzamentos que duplican recursos para acompañar aos novos proxectos, modernizar explotacións e consolidar un rural competitivo.
Uns orzamentos que apostan pola remuda xeracional con máis de 24 millóns de euros, que blindan esas axudas ás incorporacións da xente nova, axudas para os novos agricultores ou axudas para cedentes de explotación. Uns orzamentos que reforzan todos os apoios ao emprendemento rural, como o programa de titularización, ao que se duplica o orzamento ata chegar aos 850.000 euros para acompañar a máis persoas novas que deciden iniciar o seu proxecto de vida no rural. Uns orzamentos que destinan máis de 16 millóns de euros para a reestruturación parcelaria, case 4 millóns de euros máis que en 2025. Uns orzamentos que destinan por primeira vez máis de 5 millóns de euros a promover servizos básicos en asentamentos rurais para mellorar a vida das persoas que apostan por vivir nas nosas aldeas galegas. É claro que sí que o Goberno seguirá impulsando todos os instrumentos de mobilización como ese banco de terras ou banco de explotacións. Por certo, o Banco de Explotacións é esa ferramenta fundamental para garantir a remuda xeracional e tamén a ordenación do territorio que foi fruto da Lei de Recuperación de Terra Agraria a que vostedes, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista, non foron capaces de votar a favor. Eu entendo que se poden arrepentir do seu voto, pero vostedes sempre están do lado do non. E como poden comprender, para que o entendan, os orzamentos son fundamentales para xestionar, pero fundamentales para que as cousas funcionen como está a ocorrer en Galicia. Iso é o que se chama ter un proxecto de futuro para o rural. Ter orzamentos é o que fai que a Xunta de Galicia poida xestionar, apoiar e acompañar a xuventude no sector. E iso é o que diferencia a un goberno galego que cree no rural a un goberno central que nunca está. Vostede, señora Méndez, fágolle unha pregunta. Cal é o orzamento do Ministerio de Agricultura para 2026? Quizás o sabe a señoría do Bloque Nacionalista Galego, porque ao final todo queda na casa. Nacionalismo galego, sanchismo é o mesmo. Saben vostedes cales son os orzamentos do goberno de Pedro Sánchez? Xa llo digo eu. Ningún. E como pretenden axudarlle ao rural galego se non son capaces de sacar uns orzamentos? Porque mentres aquí xa temos 708 millóns de euros sobre a mesa para seguir garantindo o relevo xeracional, aquí en Galicia vostedes son capaces de votar conxuntamente para illar, por exemplo, con ese proxecto de lei de mobilidade sostible que vai a deixar a máis de 130.000 galegos do rural sen o servizo de paradas de autobús, eliminando 22 paradas. Ou tamén son capaces de condicionar o futuro industrial dunha provincia enteira, unha provincia que xa está desconectada de por sí por culpa das políticas ineficaces de Pedro Sánchez. A provincia de Lugo, nin autovías, nin trens, nin aves, nin unhas estradas nacionais en condicións. Unha provincia onde predomina o rural, señora Méndez. Ou, por exemplo, tamén son capaces de castigar aos autónomos, esas persoas que traballan todos os días e que son fundamentales no rural tamén. Eso é o que vostedes fan co rural galego e así é como defenden vostedes. E o BNG sempre vai detrás do Partido Socialista. Din defender a Galicia, pero cando teñen que votar a favor de Galicia, votan en contra. Non a Galicia, si a Pedro Sánchez. Ese é o seu modelo de país. Pero un modelo de país que se cura fácil, que se cura con dosis de sanchismo, porque o seu non, cando aparece Sánchez, desaparece. Cando teñen que reclamarlle algo ao Goberno Central, o BNG cala. Pero cando teñen que dicirlle non a Galicia, saen ás rúas a facer alboroto, algarada, manifestacións e incluso tamén aplausos. Iso sí que é deixar a xuventude e ao rural galego tirados. Pero, bueno, vostedes sigan así. Nosotros vamos a seguir a traballar polo rural galego. Vamos a seguir traballando para que Galicia siga un exemplo. Siga sendo punteira no sector e siga coidando ao sector e a quen coida del. E se vostedes realmente queren apoiar ao rural, deberían tomar exemplo. E o primeiro que deberían facer é, cando saen deste pleno, coller, chamar a Pedro Sánchez e dicirlle que saque orzamentos. E segundo, quizás, tamén lle deberían pedir que lle dea a Galicia todo o que lle debe. E se queren comprobar a realidade de primeira man e coñecer a realidade de Galicia, non hai mellor maneira que quizás ir ao rural, pisar ao rural, falar coa xente, escoitala. Por iso hoxe aquí soltolles unha invitación.
Veñan comigo a un concello rural. Por exemplo, podemos ir ao concello de Friolas e de paso ven como vai a evolución do centro de autismo que houve quen nesta Cámara dixo que ese centro nin estaba licitado cando xa están as ventanas postas. Señorías, veñan comigo e veñan a falar con mozos e mozas que se incorporaron á actividade agrogandeira, como por exemplo con estes dous mozos, Adrián e Iago, que iniciaron e fixeron a súa granxa grazas ao seu esforzo, ao seu compromiso, tamén grazas ao apoio da Xunta de Galicia con esas axudas ás incorporacións. Veñan e así daránse conta do apoio que a Xunta de Galicia está a dar e tamén do futuro que ten o rural galego con estes dous mozos de exemplo. Eu creo que é mellor reunirse con mozos gandeiros e non reunirse cos herdeiros de ETA, con Bildu. Isto é o que fai o BNG. Nosotros optaremos por reunirnos sempre cos mozos galegos, cos que traballan e apostan do rural. E o BNG, mentras tanto, pois seguirá indo ao País Vasco a recibir instruccións de Bildu. Máis algarada, máis alboroto e máis manifestacións. Aposten polo rural e poden empezar votando a favor dos orzamentos para o 2026. Creo que non hai mellor forma que defender ao rural galego que votando a favor e dicíndolle sí a Galicia. Máis nada, moitas grazas. Moitas gracias. Turno de peche para a autora da proposición non de lei, señora Méndez. Mire, señora Grueira, ser novo non lle é unha cualidade en si mesmo, é unha condición. Unha condición que pasa co tempo, porque creo que todos fomos novos en algún momento. E, polo tanto, eso, pois, como digo, é unha realidade. E hai algúns que siguen tendo pois, ese carácter impetuoso dos xóvenes, aínda que sí que deixaron tempo de selo, verdade? Vostede xa non é novo. Bueno, pois entonces compórtese, porque este comportamento na xuventude se entende. En algúns outros non. En algúns outros non, hombre. O que sí non debería ser unha boa cualidade é mentir. Nin de novo, nin de maduro, nin de vello. O de mentir non está ben. E cando vostede dice que o goberno central vai eliminar paradas, está mentindo. Está mentindo, sí, pero está mentindo coa boca así de grande, porque ademais saben por que minten, porque ademais minten intencionadamente, porque teñen que ir de salvadores da patria para utilizar o Senado, para meter enmendas, e despois decir que gracias a vostedes non se suprimeu ningunha parada. Pois mire, lles aforro o traballo, excusa levar as enmendas ao Senado, porque non se vai a suprimir ningunha parada, e non porque o diga eu ou este grupo parlamentario socialista, porque xa o dixo o Goberno de España, non se vai a suprimir ningunha parada. Polo tanto, non é bon mentir, nin de novo, nin de vello, non é bon. E aparte, outra cousa, non será ilegal, pero estáche moi mal, o de mentir estáche mal. E deberían de aplicarse o conto. E mire, non, señora Grueira, non lle vimos aquí a dar mala publicidade do rural, en absoluto lle vimos a dar mala publicidade do rural. Vímonos a facer eco das necesidades que hai no rural, de mozos e mozas, ou de xente que se quere incorporar, aínda que non seña mozo, ou de xente que quere continuar vivindo do que aman, e non poden, porque non lles chega.
para manter o seu custe de vida, ou non lles chega para poder mandar os fillos a unha universidade privada porque na pública non teñen plazas. E, polo tanto, buscan outras alternativas. E se tira de hemeroteca, de periódicos, de internet ou de IA, inteligencia artificial, que ademais son moitos máis aduchos os novos que somos o resto, pois podería ver como son datos reales o que lle estamos a decir nós aquí. Isto é pois como o anuncio non? De esa mai que está pensando en como pagarlle o mestrado ao fillo e lle dice pois outro familiar, atende que está dando os primeiros pasos. Pois isto igual. O único que fan vostedes é futuribles, porque nin hoxe a conselleira, nin outro día na comisión fixo un exercicio de autocrítica. Ningún só. E só fala de seguiremos facendo, seguiremos traballando, seguiremos impulsando, seguiremos. E de tanto pensar no futuro, se olvida de atender as necesidades do presente. De tanto estar pensando en ese mestrado para o seu fillo, se olvida de dar e de ver como dá os primeiros pasos. Así que, mire, nós aquí o único que pedimos, e termino, Presidenta, é fomentar a agricultura e gandería extensiva, que é a que se adapta ao noso rural, impulsar o banco de terras, pero con recursos e con firmeza, e medidas para contribuir a unha verdadeira para contribuir, ao relevo xeracional. Eso é o que pedimos, eso é o que deberían de estar votando hoxe que sí con nós o Partido Popular. Moitas gracias. Continúa a orde do día coa seguinte proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de dona Alexandra Fernández Gómez e don Xosé Luís Vara Torres sobre as medidas básicas que o Goberno galego debe tomar co fin de configurar unha estrategia galega de adquisición pública de vivenda. Para defender a iniciativa ten a palabra a señora Fernández. Grazas, Presidenta. En Galiza é a mellor demostración de que o problema de precios non se resolve só construindo por riba da demanda, porque iso mesmo é o que xa se fixo nas últimas décadas. Non está propondo a dereita nada innovador. En 20 anos Galiza construiu 450.000 vivendas para menos de 200.000 fogares novos, subimos o número de vivendas por habitante de 0,48 a 0,65, construímos moi por riba do incremento da demanda e resultados. Nunca a vivenda supuxo un custe tan elevado para as familias, nunca foi tan difícil emanciparse e nunca a vivenda xerou tanta desigualdade social como agora. En Madrid quizás teña sentido ese discurso sobre o dimensionamento do parque construído porque nese mesmo período se censou 200.000 fogares novos e construíronse 200.000 vivendas. Pero aquí sucedeu exactamente a inversa. Non fixemos máis que agrandar cada vez máis esa fenda entre a demanda residencial case estancada e unha sobreproducción importante de vivenda. Incluso na última década, en que todos sabemos que a produción da construción foi moito menor, construíronse 150.000 novas vivendas para 14.000 novos fogares. E a cara B desa sobreproducción é que temos cada vez máis parque baleiro. Unha de cada 3 vivendas en Galiza non teñen uso. E non é algo que suceda só no rural, porque as cidades tamén aumentaron o número de vivendas sen uso. Só os 7 concellos máis poboados suman 90.000 vivendas baleiras. Así que construir máis non supuxo unha baixada de precios, sino que cada vez haxa máis vivendas que non son para vivir, que se empregan como depósitos de aforros, que quedan baleiras ou que se explotan con fins turísticos. Tampouco serviu para favorecer a distribución desas propiedades entre a poboación. Ao contrario, asistimos a unha concentración da propiedade. Vemos como xa se están comprando máis vivendas a toca-teja que mediante a asinatura dunha hipoteca, é dicir, que a maioría das vivendas en Galicia son compradas por quen ten xa un patrimonio acumulado, ou como o número de compravendas por parte de estranxeiros en Galicia se multiplicou por 5 dende o ano 2016. E, mentres tanto, as xeracións máis novas teñen cada vez máis difícil acceder á vivenda en propiedade. As miles de vivendas que se construen non se están transformando en máis accesibilidade ni máis vivenda para todos. Se non reparen, miren ao seu redor como unha parte crecente desa nova construción se está dirixindo cara ao mercado de luxo ou se especializa en ofrecer produtos a inversores con altas taxas de rendibilidade no mercado do aluguer. A gran pregunta é onde está a vivenda a precios que os salarios actuais poidan soportar. Ese déficit de vivenda accesible
é responsabilidade absoluta da Xunta de Galicia por dinamitar o investimento en vivenda protexida e en vivenda pública. Levan 17 anos aplicando a mesma receita fracasada. Deixar todo en mans de que o mercado produza máis e máis e máis unidades como solución máxica. E sen a intervención pública vemos como o mercado libre produce efectivamente moito, pero cada vez máis inaccesible. A evidencia dinos que hai que mudar de políticas, desas políticas que se veñen aplicando, que necesitamos da intervención pública sobre dous factores decisivos. Lograr que unha parte da vivenda desocupada se incorpore á oferta dispoñible, porque non se trata só de ter máis estoque en xeral de vivenda, senón que esa vivenda teña uso. E ao mesmo tempo garantir que unha parte cada vez maior da oferta sexa a uns precios accesibles. E hai unha medida que precisamente nunha soa acción permite actuar conxuntamente nestes dous planos, que é a adquisición pública de vivendas. É dicir, que a Xunta compre vivendas para ofrecelas a lugares taxados. Isto permite reducir o parque desocupado e infrautilizado o tempo que permite ampliar o parque público de vivenda para ofrecer a lugares asequibles en moi pouco tempo. Porque se o problema de fondo non é o stock de vivenda, como estamos vendo, é un erro limitarse apenas a decir que hai que construir máis. E sabemos que esta idea que poñemos en riba da mesa supón un cambio do paradigma herdado do desarrollismo, pero que estamos nun tempo distinto. Os datos demográficos, de demanda e de evolución do parque construído confirman que precisamos de políticas fortes de intervención sobre o xa construído, que temos que facernos cargo, reordenar un parque inmobiliario que, dende o punto de vista social e ambiental, é problemático. E o tempo ven dando a razón ao Bloque. Cada vez se abre paso con máis forza este discurso sobre a necesidade da compra pública de vivenda. Tampouco hai que recoñecelo que o inventáramos nós. París ou Barcelona teñen desenvolvido políticas nesta mesma liña con bons resultados. Pero que ademais agora tamén, por fin, no borrador do vindeiro Plan Estatal de Vivenda, recóllense liñas de financiamento específicas que van permitir á Xunta adquirir vivenda con axudas que cubrirán o 70% do custe de adquisición máis 12.000 euros para obras de reparación. Incluso as axudas poden chegar a costear o 85% da compra se a vivenda está en unha zona de mercado tensionado. Por tanto, o que ten que facer a Xunta de Galicia é dunha vez por todas deixar de facer ouvidos xordos ante as alternativas que lle levamos anos pondo en riba da mesa a principal forza da oposición. O que ten que facer a Xunta é prepararse para este novo escenario, desenvolvendo as ferramentas necesarias para poder levar a cabo unha estrategia de adquisición pública de vivenda en condicións ventaxosas para a Administración. Porque aquí non se trata só de comprar, senón de comprar velando polo interese público e buscando os precios máis competitivos. Esta iniciativa do Bloque detalla todas as actuacións que tería que pôr en marcha o Goberno galego para despregar esa estratexia. Primeiro, evaluar de forma territorializada a relación que existe entre demanda de vivenda pública, o estado do parque construído e o nivel de desocupación da vivenda para fixar obxectivos adecuados a cada un dos contextos territoriais e, tendo en conta a futura financiación da que antes falaba do Plan Estatal, dende o Bloque consideramos que estamos en disposición de adquirir 4.000 vivendas en 5 anos distribuídas polo territorio. E para facelo ao mellor prezo, dende o Bloque propomos introducir na legislación o dereito de adquisición preferente de inmobles e solares en favor da Xunta naquelas zonas onde exista unha necesidade de incrementar o parque público con urxencia. Isto supón delimitar territorialmente un dereito de tanteo sobre os inmobles que se vendan de forma que a Xunta teña prioridade para compralos cando considere que existe unha oportunidade en termos económicos e de estrategia de vivenda. Por certo, este é un dereito que xa ten recoñecido o propio IGUS cando hai unha transmisión de vivenda protexida. Cada vez que unha vivenda protexida se vende, o IGUS podería adquirila a precio taxado, pero non o fai en contra dos seus propios intereses, porque vemos como neste momento a Xunta licita obras de nova construción por valor de 220.000 euros por vivenda, mentre se negan a comprar esas transmisións de vivendas protegidas por valor de 120.000, exercendo ese dereito. Gobernan en contra do interese público. Por iso tamén reclamamos que adquiran as vivendas protegidas, que ademais hai que ter en conta que se van a descualificar para convertelas en vivendas públicas para sempre. A experiencia en outros lugares onde se aplican estas estrategias de adquisición tamén apuntan a necesidade de formar equipas dentro da Administración especializadas na compra, igual que as hai para a xestión de obra nova, e de contar con criterios de selección de inmobles transparentes, obxectivos que valoren
o previsible impacto en termos de modelo urbano, buscando unha maior capilaridade e evitando a segregación urbana, como si pasa, por exemplo, cun modelo baseado na construción nova nas periferias, e que atenda tamén a criterios de demanda de vivenda pública de calidade arquitectónica ou de sustentabilidade económica de cada operación. Nesa mesma liña de maior transparencia, exiximos a creación dun inventario continuo dos patrimonios públicos de solo de vivenda que sexa accesible, en lugar de, como fai agora mesmo a Xunta, que é ocultar sistemáticamente os datos sobre o parque público de vivendas e incluso agora se atreven na lei de acompañamento a apostar pola manipulación deses datos do parque público de vivendas. En lugar de manipulación e de propaganda, aposten polas solucións. Temos a oportunidade de reverter a actual situación apostando pola adquisición pública de vivendas. Dende a Xunta deben escoller avanzar, preparar equipas, preparar instrumentos legais, preparar estrategia e prepararnos tamén ante ese escenario onde obter a mellor financiación, e iso depende en boa medida de que as zonas que cumpren cos requisitos para ser consideradas como mercados tensionados conten con esa declaración oficial. Isto abriría a porta a incrementar os importes das axudas a adquisición dun 70 a un 85% do custe. Así que deixen de ser panca que dende o Goberno se dedica a bloquear sistemáticamente as oportunidades, a financiación e as solucións en materia de vivenda neste país. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Bouza. Gracias, presidente. Tratamos hoxe un tema importante, máis que nada porque xa é o segundo pleno consecutivo, por non decir o terceiro ou o cuarto, no que seguimos afondando nun tema que para nós é vital, non, como é o tema da vivenda. Non vai a deixar nunca de ser un dos temas máis importantes que lle preocupa a propia cidadanía galega e, polo tanto, seguiremos debatindo as veces que faga falla pois unha cuestión importantísima. A semana pasada mesmo volvimos a facelo co director do Instituto Galego de Vivenda e Solo, e a verdade é que hoxe chegamos aquí a este debate sin ningún tipo de resposta, non, nin por parte da conselleira nin tampouco por parte do director do Instituto. Máis que nada porque pretendíamos saber para o vindeiro ano 2026 cales iban a ser estas liñas estratégicas que conectan tamén co que se pide hoxe nesta propia iniciativa, se iban a poñer en riba da mesa por parte da Xunta de Galicia algún tipo de medida correctora de esta falta de construción de vivenda pública que se fixo durante todos estes 16 anos que o Partido Popular leva gobernando en Galicia e que nada fixo, e polo tanto saímos como entramos, ou aínda un pouco peor, porque nos viñeron a decir que, como sempre, a culpa era de Pedro Sánchez, que o resto non sabíamos ler, escribir nin sumar, e que, en conclusión, todo iba fantástico, excepto, como sempre, a execución orzamentaria, que non sabíamos tampouco interpretala. En conclusión, vemos como o debate, por máis veces que o tratemos, non somos capaces de que a Xunta de Galicia recoñeza que ten competencias en materia de vivenda, a pesar de que despois presenta recursos de inconstitucionalidade para que o Estado non poda desenvolver a súa competencia en materia de vivenda, aínda que sexa para armonizar unha propia lei e poñer en riba da mesa puntos en común para todas as comunidades autónomas, se presenta, por unha parte, un recurso de inconstitucionalidade e despois, cando se dá a propia razón a Xunta de Galicia por parte do Tribunal Constitucional, se lle exixe ao Goberno que despois de ter presentado ese recurso de inconstitucionalidade exerza esas funcións que se lle pretendeu sacar. E, polo tanto, pois dentro desa propia incongruencia, aquí nos atopamos, non? A pesar de todo iso e a pesar de todas as trabas que puxo o Partido Popular a esta lei de vivenda, pois existe e desenvolve, por suposto, cuestións importantes, entre elas, como non, ante a falta de ese banco público que nos reclamamos, defendemos e poñemos en riba da mesa, aínda que supostamente, segundo nos dixeron dende o Partido Popular, xa se está a facer, aínda que non se garanta o 30% por parte das persoas que teñen que facer o alugueiro e que dentro desa renta media o 30% e non se garanta por parte da convocatoria que se fai da Xunta de Galicia, non hai vivenda. Iso sabémolo.
entre todos e todas podemos chegar a esa conclusión. Entendo que podemos concluir algo de común acordo. Chegados a esta conclusión, que temos que poñer son medidas urxentes, necesarias, que se teñen que abordar de maneira efectiva e dentro dun gran pacto, que foi o que se plantexou por parte do goberno do malvado Pedro Sánchez, xustamente para establecer criterios comuns, criterios claros e que permitan chegar a puntos de encontro que nos permitan evidentemente, desenvolver estrategias como a de hoxe. Pero claro, moito se critica polo pacto que se está intentando chegar no ámbito do Estado para renovar o pacto de vivenda para os vindeiros anos, pero nada se di do propio pacto de vivenda de Galicia, que é 21-25, e non sabemos que vai a pasar. Quedan 2 meses do ano, non sabemos se vai haber un novo plan, se directamente vai a caducar o plan e vamos a quedar sen plan, se a Xunta de Galicia o que non ten é plan, se vai a traballar nesa liña, se non se vai a traballar, que vai a pasar? Porque se tanto preocupa a Xunta de Galicia o tema da vivenda, non soamente nos quedemos nos anuncios, pasemos tamén aos feitos, pasemos ao traballo efectivo, pasemos ás políticas públicas que vai a facer a Xunta de Galicia dentro dese plan que a día de hoxe nada se coñece. Nada se coñece porque evidentemente nada se está facendo, pero quedan 2 meses. Seguramente empezaremos o ano, seguiremos en plan, seguiremos sen saber nada do plan e aínda por riba a culpa tamén seguirá sendo de Pedro Sánchez. E dentro de todo isto, pois seguimos vendo noticias que escandalizan, ¿no? Los jóvenes necesitan el 108% de su sueldo para vivir solos. Pois claro que deberíamos estar preocupados e preocupadas por esta cuestión que é o que non deberíamos estar a outra cousa, para que a mocidade poda desenvolver a súa propia emancipación, a súa propia vida, e polo tanto que a mocidade teña a posibilidade de formarse e despois de seguir tendo unha vivenda digna. E isto é o contexto no que nos atopamos. A vivenda baleira en Galicia aumentou dende que o goberno do Partido Popular do 6% ao 13%. Esa é a herdanza que se recolle a día de hoxe. Eses son os datos oficiais, incluso dos propios informes da Xunta de Galicia. Nada se di por parte do Partido Popular con que se duplicara a vivenda baleira e que non se puxera ningún tipo de solución para que esa vivenda se incorpore ao propio mercado. E cando por parte do Goberno do Estado se plantexan medidas para que sí se poda incorporar e que incluso se garanta tanto a seguridade xurídica aos propietarios e tamén aos inquilinos, se rexeitan as propostas. Se rexeitan as propostas de zonas tensionadas e se rexeitan as propostas dun banco público de aluguer con garantías para todos e para todas. Vemos dentro das zonas tensionadas como a Xunta de Galicia fixo pola porta de atrás, como acostuma a facer coa lei de acompañamento, unha modificación e uns requisitos que nada exixía a lei de vivenda estatal para que sexan os concellos os que teñan que desenvolver eses plans e eses informes. Evidentemente, a que ten a competencia, a administración que ten que desenvolver e aplicar eses informes é a propia Xunta de Galicia. E, polo tanto, mentres non o fai e mentres non recupera esa competencia que tanto quería no Tribunal Constitucional, pero que despois rápido delegou cando había que traballar aos concellos, o que ten que facer é dotar de recursos os concellos para que podan facer eses informes. Porque intentar colapsar todos e cada unha das institucións onde non goberna o Partido Popular non é máis que poñerlle trabas a unha lei que queren claramente sabotear. E as zonas tensionadas realmente o que van a permitir é atallar un problema de agora, un problema para xa. Seguramente a longo prazo hai que poñer en riba da mesa moitas outras cuestións, entre elas a construción desa vivenda pública que o Partido Popular non fixo nestes 16 anos. Iso é o que temos que traballar. Pero para o xa, para o agora, para todos eses mozos e mozas que miran para os gobernos para ver que están a facer, o que temos que garantir é a capacidade de familias, mozos, mozas que podan acceder a esa vivenda. E con todas esas vivendas baleiras que hai, claro que hai vivendas. Polo tanto, a Xunta de Galicia o que ten que remangarse, traballar para que esas vivendas se poñan en aluguer. E dentro diso, dentro da zona tensionada, a parte dos recursos que se teñen que dar aos propios concellos para poder facer todos eses informes, o que ten que traballar tamén o Instituto Galego de Vivenda e Solo e a Consellería de Vivenda é por non poñerlle trabas aos concellos. Nos claro que abogamos porque sexa a Xunta de Galicia que faga os informes, pero mentres non se cambie esa normativa que autoimpuxo a propia Xunta de Galicia, o que pedimos é que se dote aos concellos de recursos suficientes. E tamén
para que se desenvolva o réxime disciplinario. De nada sirve autorizar, convalidar as declaracións de zona tensionada que se piden por parte dos concellos se despois non hai un réxime sancionador para quen incumpla esas normas das que nos dotamos. Iso é o que lle exiximos tamén á Xunta de Galicia e que temos que hoxe reivindicar novamente para que non se lle poñan trabas ás propias leis aprobadas democráticamente. Nada máis, presidente, moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Rodríguez Pérez. Gracias, presidente. Señorías, boas tardes. Debatimos unha e outra vez, as veces que fagan falta, esta PNL do Bloque Nacionalista Galego sobre o parque público de vivenda. A verdade é que se algo temos que recoñecerlles, señorías do BNG, é constancia. Constancia na defensa da gran mentira nacionalista. Pero, en fin, xa estamos acostumbrados. É dicir, este grupo, o Grupo Parlamentario Popular, estamos moi orgullosos do traballo da Xunta de Galicia en materia de vivenda. Sí, señor, estamos moi orgullosos. Pero vamos a ver, que veñan nacionalistas e socialistas a darnos leccións de vivenda, manda truco na Habana. No sentido de decir, no bipartito, xa yo dixen na comisión, quebraron Xestur. Ahora veñen a falar que se puderon haber feito non sei cantas vivendas. 280 millóns de pufo. Típica política de esquerdas. Eu invito e ti pagas. O que veña atrás, que pague. Leccións ninguna. Saben cantas vivendas se poden facer con ese diñeiro? Que tanto demandan. Mais de 2.000, que se dice pronto. O BNG emprega datos irreais. Entonces, datos falsos, resultados falsos. Pero a vostedes, que o saben, tanto lles ten. Esta iniciativa é un despropósito. A verdade é que eu estou tratando de buscarlle sentidiño, pero non atopei. Ese incremento ficticio que vostedes falan responde a unha forma diferente de cuantificar as vivendas baleiras do 2011 ao 2021. E vostedes o saben. Non existe demanda de vivenda ou esta é moi escasa. Me gustaría que os do Bloque e os socialistas nos explicaran que é para vostedes unha vivenda. É algo interesante. E non me veñan ca matraca nacionalista. Xa yo digo eu. Especulación é a palabra que máis lle gusta. Falan de baixa calidade, precariedade, minipisos, os de arriba, os de abaixo, que o promotor é un especulador. Agora o BNG ten baixofobia. É unha palabra nova. Si foran áticos, en contra. Baixos, en contra. Os do Bloque dicen algo, de verdad, que triste debe ser nacionalista e negacionista. Porque sempre din, os seus amigos. Os seus amigos. Os do BNG, a verdade que non tienen nin amigos. Vamos a ver, que se me acaba o tempo e teño moitas cousas que decir. Os baixos que vostedes tanto critican, os baixos adaptados teñen que cumprir estritos requisitos de habitabilidade. Non son plazas de garaxe que se vai a meter a xente a vivir neles. De verdade que non. E a mí non me fai ninguna gracia, porque é un tema moi serio. Moi serio. E despois falan de que as vivendas... Pois eu pregunto que para vostedes unha vivenda. As vivendas que adquire a Xunta, porque además hai que falar do custe de rehabilitación, porque a veces falan
A mí non me fai ninguna gracia, señores do Bloque, cando vostedes falan, A verdade que é unha falta de respeto. Unha falta de respeto auténtica. Estamos falando de vivenda. O custe de rehabilitación, sumados aos altos custes de adquisición, chegarían a supoñer que o custe de cada vivenda adquirida podía ser equiparable ou incluso superior ao custo de construción de vivenda nova. Vostede sabe que a veces rehabilitar ou un hueco nun edificio histórico, nunha casa de vivenda, dá máis traballo facelo que facer unha vivenda nova, porque non hai persoal, é moi costoso e vostedes o saben. E se fora pouco, o BNG na súa iniciativa dice estudio da demanda. Iso xa existe. Xa está acreditada a través do Rexistro de Demandantes de Vivenda. Eu creo que andan un pouco despistados. Tamén propoñen aumentar as porcentaxes de reserva. Polo menos o 80% das vivendas que se construyan neses solos serán protegidas. De nada serve incrementar as porcentaxes se non se desenvolve solo e non se atopan promotores. Sí, señorías, promotores para facer vivenda protegida. Promotores que non son especuladores do chan como sempre manteñen vostedes. En fin, a vivenda protegida que se construye en Galicia, saben quen a fai? A Xunta de Galicia, sobre solos propios ou cedidos por determinados concellos. O 100% da vivenda protegida de promoción pública, 100%. Papeles calan bocas. Benvidos á realidade, señorías do BNG. A Xunta leva anos reclamando que os plans de vivenda sexan flexibles. Levamos anos reclamando, e adaptados ás necesidades de cada comunidade autónoma. E hai un ano xa se remitiu ao Ministerio as propostas. A Xunta opta pola construción de vivenda pública, e vostedes o saben. Saben cantas hai en fase de ejecución? Máis de 3.000. Máis de 3.000. Nos enfrente a unha oposición que está fora da realidade, vaise a terra, a Xunta opta polo programa Fogar Vivo, con axudas da Xunta para a rehabilitación ou a mellora das vivendas, e o pago dos seguros de impago e do multirrisco do fogar. E, finalmente, tamén a Xunta opta por unha cousa moi importante, que é urbanizar o chan para a urbanización e para a construción. 25.000 tomen ben o dato, 25.000 novas vivendas, das que 20.000 serán protegidas. É dicir, 80%, 2,5 veces o mínimo que establece a lei do solo. En definitiva, a Xunta, señorías, pon a vivenda no centro das súas políticas, con sensibilidade e acerto, sobre todo incrementando orzamento, que a Xunta ten orzamento, o que apoia o PSOE BNG 2022 e as prórrogas. Incrementando o público de vivenda. É un consello. Menos falar da xente moza e, como decía Nicole, escoitalos máis. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Fernández Gómez. Ben, prácticamente non falou da medida, entendo por qué, porque cada vez existe maior consenso na sociedade de que temos que ir a este tipo de estrategias de adquisición pública de vivendas, pero vostedes son un auténtico lastre en todo o que ten que ver cos avances en materia de política pública de vivendas. En lugar de estar preparándose para poder recibir esa financiación de ata 85% do custe de adquisición desa vivenda, declarando mercados tensionados, o que fan é desviar a atención con propostas absolutamente fake, porque esa proposta de comprar baixos comerciais para facer vivendas públicas é unha proposta fake, tendo 500.000 de vivendas baleiras, 90.000 delas nos 7 concellos máis poboados deste país, que vostedes digan que a xente ten que vivir en baixos comerciais é un auténtico pitorreo. E é fake porque que vostede veña aquí a decirnos que é moi legal, home,
despois de cambiar a legalidade urbanística para reducir as condicións de iluminación, de ventilación, altura, privacidade, que teñen que cumprir eses baixos para poder meter dentro unha vivenda, claro, home, ahora é legal, claro, é legal vivir así gracias ao Partido Popular. Bravo, bravo. E é fake porque tanto bombo e platillo con esa medida que ata anunciou o presidente da Xunta para que cando leamos a letra pequena da medida nos orzamentos diga 30 baixos comerciais adquiridos só no Concello de Ourense. Tanta volta con tanto anuncio para 30 baixos comerciais que, sabendo a execución orzamentaria que vostedes fan, quedarán en 15 como moito. Mentras hai medio millón de vivendas baleiras neste país, vostedes falan de 30 miserables baixos comerciais. Por favor, menudas propostas. Esas son as propostas do Partido Popular, as grandes solucións. Son ideas para marear a opinión pública sen aportar absolutamente nada, non son solucións efectivas, só queren dar unha batalla cultural na normalización da precarización das vidas, a normalización de que nun contexto de crise non cabe pedir máis dereitos, garantir dereitos, que o que cabe é aceptar o zulo, o minipiso, o baixo comercial sen saída de fumes e con habitación sen iluminación. Eu pregunto, cantos diputados do Partido Popular, cantos no Goberno da Xunta do Partido Popular queren vivir nun deses baixos comerciais? Cantos nunha destas modalidades? Porque vostedes o que queren é ser os propietarios dunha desas modalidades de pseudovivendas. Eso sí que lles gustaría. E por iso, claro, na lei de acompañamento introduce unha nova categoría de aloxamentos compartidos, que o que toca é co-living. Co-living, nos dixo outro día o director do IGUS, que en realidade é unha forma para permitir promocións inmobiliarias moi por baixo dos estándares de habitabilidade actual, que os minipisos agora poidan ter 30 metros cuadrados en vez de 40, vivendas dun dormitorio por 31 metros cuadrados en vez de dos 45 actuais exixibles, ou vivendas de 2 dormitorios con 38 metros cuadrados en lugar dos 56 metros cuadrados actuais. Volvo a preguntar, cantos deputados do Partido Popular queren vivir cos seus fillos en 38 metros cuadrados? Que levanten a man. Ou queren ser os promotores dos colivings para gañar moito por metro cuadrado? Eso é o que queren vostedes. E non perdamos que no longo prazo o que pretenden é normalizar eses minipisos como fórmula perfecta de turboespeculación, convencernos de que as nosas vidas teñen que caber en 30 metros cuadrados para que a vivenda siga sendo cada vez máis e máis rendible para uns poucos. E todo o seu argumentario pasa por convencernos de que hai que construir moito, moito máis, que hai que aceptar o zulo, que hai que aceptar o baixo comercial, asentando nunha idea de que non hai vivenda suficiente. Vostede dixo aquí, vi un pouco a desmentir os datos, pero que non é certo, os datos están aí. Construíronse nos últimos 20 anos 450.000 vivendas e hai 200.000 novos fogares. Claro, cando se construe moi por riba da demanda real, o que acaba vendo é un incremento da vivenda baleira. Se non lle gustan os datos, de a nosotros. É que hoxe escoitei aquí unha conselleira que dixo que había un informe feito pola Consellería sobre os datos reais de vivenda baleira. Hai 5 anos que nos dixo eso. Seguimos esperando polo informe, a ver se en vez de tanto falar, traen algún dato algún día, en vez de simplemente decir que non lle gustan os que hai oficiais. Fagan algo co Observatorio da Vivenda de Galicia. Propoñémoslo nós. O problema é que non é un problema de stock xeral de vivenda. O problema é que non temos unha oferta accesible, que cada vez temos máis vivenda desocupada e que temos un déficit de vivenda pública. E precisamente esta medida que propoñemos hoxe, que é a adquisición pública de vivenda, permite actuar sobre todos estes factores, sendo ademais unha solución áxil. Deixen de ser parte do problema da política de vivenda deste país. Gracias. Procedemos á votación das proposicións non de lei. Pechen as portas, por favor. Comenzamos votando a do Grupo Parlamentario Popular,
por iniciativa do señor Roberto Rodríguez sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe dirixir ao Goberno Central e á Mesa do Congreso dos Deputados respecto da autoestrada do Atlántico. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presente 72 máis 1, afirmativamente 64, non hai votos en contra, 9 abstencións, polo tanto queda aprobada. Votamos agora do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa da señora Ermelo, sobre a demanda que debe facer a Xunta de Galicia aos concellos galegos relacionada coa xestión dos residuos municipais e sobre a continuación das axudas da Xunta ás entidades locais para este fin. Non se aceptan as emendas do Grupo Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presente 72 máis 1, afirmativamente 38, en contra 34, hai unha abstención, polo tanto queda aprobada. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre as actuacións que debe desenvolver o Goberno galego co fin de adaptar as súas políticas de xestión forestal ao cambio climático. Votamos. Presente 72 máis 1, afirmativamente 35, en contra 38, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Daniel Castro, sobre a demanda dirixida ao Goberno galego co obxecto de que aumente en consenso coas universidades públicas galegas as prazas para o mestrado universitario de formación de profesorado. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Popular. Votamos. Presente 72 máis 1, afirmativamente 34, en contra 38, hai unha abstención, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Lara Méndez, sobre as actuacións que debe pôr en marcha a Xunta de Galicia para manter a viabilidade das explotacións agrogandeiras e favorecer a remuda xeracional neste sector. Non se presentaron emendas. Votamos. Presente 72 máis 1, afirmativamente 35, en contra 38, queda rexeitada. E, por último, votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Alexandra Fernández, sobre as medidas básicas que o Goberno galego debe tomar co fin de configurar unha estrategia galega de adquisición pública de vivenda. Votamos. Presente 72 máis 1, afirmativamente 34, en contra 38, unha abstención, queda rexeitada. Remataron aquí as votacións e suspendemos a sesión ata mañá ás 10 da mañá. Boa noite.